Ollo do foguete dali tamén. Isto non debería estar facendo así, ni máis. Isto parece a panorama. E morreu. Eu son a mellor arma de destrucción. Ten xogabilidade normal. Veña, imos en xogabilidade normal para non... para facelo así. Veña, imos ver que tal. Recordamos, o xogo está ambientado en Españita, non sabemos en que zona. Alguna cousa pode ser máis por Euskal Herria, outras máis por... vai te saber. Vale. Este é Luis, que se nos sumaba no show. Ah, claro, ten a cousa, os inimigos falan en español, claro. Un pouco fode chinchos a inversa neste caso. Ole, moi ben. Xa empezamos con clichés aí ao Eleven. Oh, no, no, no te creo. Hostia. Empezamos ben, En serio que... bueno, Parece que me toca bailar, hermano. En serio que vamos derribar con baile flamenco. Ah, mira. Muy bien ese cosplay, Ada. Não é assim que se termina uma dança. Uf. É a sua favorita, não é? Bem na hora, Ada. Você sabe o que eu acho de amarras. E sim. Muito obrigado. Olha, esses monges irritantes me tiraram tudo. Até o âmbar? Não. Escondi muito bem logo antes de me pegarem. Vale, o ámbar lembramos que Então mostra o caminho. aí había unha mostra das plagas, un pouco, digamos, do virus, por chamarlle de alguma maneira, que podemos tomar. E lá vamos nós. Moi ben. Por aqui. Tá perto? Agradezo un tutorial para que me lembre como se camiña no xogo, Está porque... salvo. Vale. Sem âmbar, sem acordo. Você sabe. Tudo bem, tudo bem. O que vocês querem com ele, afinal? Vale, Eu non estamos Ai, no castelo. Non sei canto de novo haberá. temos companhia. Estão atrás da gente. Vamos pegar o caminho mais alto, tá? Entendi. Você sobe, Luiz. Hala, arriba. Arriba y listo. Este era un dos verdugos. Que verdade, que quedaba un solto por aí. Depois. Era como que había dous e creo que só matáramos a un no show original. homem deixa uma dama... Opa! Vale. Opa! Então a gente se vê na igreja. E que não seja pra um funeral, tá? Metralleta, vale. Que ben estou xogando, Maravilla. Pasei o xogo, moi ben.
Isto de novo. Nada mal. Mais longe de ser bom bastante. Vale, lembro como se manexa un pouquiño. Vale. Ah, vale. Pasa que... Ah. Debe ir. Aquí puedo dar patada. Non? Ui, que pasou? Os olhos. Que? Dios. Ten luces como se fose a París de noia, iso. Na minha cabeça. Ah, hai alucinacións, moi ben. Que se supón que teño que facer? Supoño que disparar, pero... Vamos ver. Eu se tivese que dicir cal é o bo. Ese non é. Moi ben. Este. Haberá algunha pista. Imagino que os ollos, se lle brillan os ollos. Ah, este non. Aí está. Teño 7 balas, non se moven. A ver, sei que esti. Já achei. Ah, vale, que hai xarrón se cousa destas, vale. Xa teño máis balas. E aquel dali. Oi, sí, pero estes baten en min. Creo que aquel. Nunca o saberemos. No, este tiña este. Vale. Empezamos con cousa nova. Non reciclaxe, vale. E não volte. Moi ben. Vai para a saída. Vamos ver o mapa. A saída ven sendo por aquí. Moi ben. E vamos facer un pouco de exploración aquí rápida. Pólvora. Esto en teoría debería ser antes de que vayamos con Leon por aquí. Digo porque... Logo... Estaban todos os xarróns abertos, pero en fin. Aquí no, cousas que eran para Leon pois non están. Había un mercader aquí. Estará o mercader? Non sabemos. Teño coitelo. Vale, sí. Pa. Moi ben. Pa, moi ben. Granada de man, moi ben. Como era de cargar? Ah, vale, así. Moi ben, vale. Ah, teño a metralleta e oi ca pistola. Va, ben. Moi ben. Controle, responda. O Luiz escondeu o âmbar, mas eu mandei recuperá-lo. En principio, con que está falando é Albert Controle, Wesker. tá na escuta? Estou ouvindo. Continue. Tivemos uns problemas inesperados. E o que fará a respeito disso? O Luiz já tá a caminho da igreja. Tô rastreando o percurso dele. Muito bem. Então sugiro que se apresse. Entendi. Só preciso confirmar minha rota. Vou sair pra ter uma visão melhor da área. Ah, claro que sí. As clásicas lentillas con LEDs e microchips. Vale, isto novo. Gancho. E agora este aquí. Mira, pois mira, este é un sitio novo no que non... É pra lá que eu tenho que ir. Vale, sí. Fica no alto. Você tem a ferramenta para isso. Vale, entón, en teoría imos ir por sitios novos. Imos ir co gancho por aí e por alá. A ver, unha cousiña máis. Aquí está este señor de procesión. Outro represor de procesión. E aquí é o canón. O que será que isso é? É un oco po canón que xa xogamos co Leon. Vale. Entón, desde aquí... Não esqueça a sua missão. O âmbar. Sí, xo sei. Entón, temos que ir basicamente aquí. Entendo que o mapa
Esta é a parte inferior. Está na torre. Esta é a parte inferior, que en principio con Leon imos por aquí. Pero podemos ir por arriba. Mais importa. Termine o seu passeio logo e traga-o pra mim. Entendo que non. Ah, vale, temos que ir por aquí sí ou sí, porque a porta está pechada. Porque, efectivamente, a porta no xogo original está pechada porque abrimosla con Leon a cañonazos. Moi ben. Non vou enredar moito. Vou intentar ir avanzando. Entón, aquí as batallas vou ir un pouco ao básico. Ataques corpo a corpo, si, sí. E pum. Isto igual que Leon. Moi ben. Outra vez. Eu diría que a mesma escena, non reciclaron a que aparece con Leon. Aí estamos. Setas. A ver. No puedo caminar. Ah, vale, gancho para aí arriba. Pegou na veia. A cousa é como se usaba o L1, pode ser. Ah, vale. Podo facer o golpe corpo a corpo, pero da maior distancia. Bate. Bate, coitelo. Coitelo meu. Ese non sei a quen atacou. Atacou a parede. Agolle fixo. A ver, ó. Ui, vida. Non quero abrir inventario de un momento. Vou abrir inventario. Unha erva. É ruña de enamorar, ruña. Aí estamos. Pero R1, aí estamos, veña, aí. Eu non sei se quería ir por aquí, Estou ir para atrás, para mí. Ben. Veludo azul. O cartiño. Entendo que sí que vai haber mercader se nos dan estas cousas. Vale, e agora podo baixar por aquí outra vez, sí. Ah, mira, por eso tiña a cousa amarela. Non. Non. Estes tiraránse por aquí. Ten pinta, non sei. Bueno, imos avanzar. Non vou quedar a dialogar con esta amable xente. Insisto, non vou... Isto meteron aquí... creo que non é opción boa. Vai mujer en todos. Vou ter que librarme dos cañoneiros. Pero vai ser obligatorio porque estou vendo que hai unha frecuencia de disparos que... Pa que? Home, que bonito, un rifle. Esto non sei que... Ah, unha mira, vale. Ostras, toca vida. Quedaches en man, fillín, vale. Vale, hai que acabar cos... Porque sí que teño medo da vida, Vale, hai que acabar cos cañonazos porque senón así non se pode. Unha arbiña por aquí. Vale, aquí ven xente. Vale. Carga. ¡No! ¡Rápido! ¡Uy! ¡Imposible! Imposible, ¿no? Vale. A cousa é... Onde están as torres? Aí hai unha torre. Podo golpearlle. Un que golpeo. Non o vexo claro, aquí veñe máis xente. Pa baixo. Pegou na veia. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Debería darme vida, realmente, porque estou vendo que vou abrir esta porta, vou estopar. Ostra, que susto. Como abriu? Ostras, señor. No, no, morrín.
Non, salveime. Vida. Ei, botón de vida. Quédame un spray. Pólvora. A ver, como iba esto. Fabricar, ¿qué? Munición por pistola, veña. Sí. Isto, equipar. Aquí para dereita, xa está. Imos ver. Un pouco de calma. Quen está bombardeando? Ali hai un chisme. Teño que facer o mismo que no original. Non podo. No original había que baixar aquí. Subía o chisme, pero non vai. Como me libro daquelo dali? Como me libro daquelo? Agora mesmo non teño claro que facer. Porque entendo que por aquí abaixo non vou poder escapar. Aí non me podo meter. A ver, ten sentido que non subo a cañón, porque pero isto, como? Ostras! Pensei que non me ibas dar, filliño. Pois non teño vida xa, Imagino que agora aquí aparecerá vida máxicamente. Ai, que listo o xogo. Como compensa o xogo. Iso sí que o fai, O de compensar o... Cando se arrou co Varela? Eu non sei se aparecerá na side quest. Que dis? Entón, a ver. Ali estou vendo aquí aquelo. Hai un señor aí que agora estou vendo. Pero non estou vendo moito. Hola, que tal? Que querías? E que a ver, o que me pide... A ver, eu son sempre un rácano cas granadas, pero imos ver se isto funciona. Así, veña. Eu creo que sí. Non pasou nada, non? No, isto xa ando a granadas que podía usar para... eu que sei. Xa empezamos a non saber por onde hai que ir. Agora que me deu... nada, estabas aquí sejando. Moi ben. Non podes cademeñar. Un rubí, moi ben. Grande premio, mellor serie, telenovela. Moi ben. Máis balas. Pero por onde abrimos o camiño? Mapa, pa que te quero? Esta porta xa estiven. Aquí hai pólvora, aquí hai balas. Demais. E os cañóns do río, sigue. Imos ver, vale. Son parvo. Esto, pezas. Mira, pues miro. Pereira. Vale, aí hai alguén disparando. Vale. Alguén dinlle ali. Outro de ali. Vale, xa está. Medio ano pa isto. Isto vai me dar. E hai outro ali, vale. Jollidín. E esta de aquí. Onde está o que dispara? Non o vexo. Non o vexo. Ainda así, ahora só teño unha disparando, non? Veña, pois vou avanzar, veña. Creo que a miña intención de pasar isto en menos de 3 horas e media está indo moi ben. Salvo pola parte de que non. Vale. Home, este ritmo podo pasar. Ai, ai. Por um instante achei que não ia dar certo. Bueno. Habrá que ir por ali. Esta zona nova. Por aquí non podíamos andar con Leon. Oh, sí. Gosto.
Carga. Non lle din a nada, non? Oh, sí. Barril. Oh, sí. Moi ben. Acerto. Espérate, que hai un cañón por aí. Bueno, da igual, un canón. Ah, vale, se ven a catapulta. Hola, catapulta. Moi ben. E hai outra por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Moi ben. Traballo fino. Por aquí. Por aquí. Por onde se vai? E ali hai cousiñas para pillar. Agora se baixa por outro lado. Ah, vale. Vamos a pillar todo isto porque... Quase na saída. Vale, vou ver se queda alguna cousiña por aquí, que aquí vai tamén xentiña. Moi ben. Moi ben. Sigamos por aquí. Fora do castelo. Isto sería o contrario que en Vimianzo. Desasalto o castelo. ¿Acabé el capítulo? Vale. Son 7, en teoría. Así que a este ritmo, 20 minutos para pasar este. Bueno, pode ser peor. Seguramente haxe algún máis longo. Ben, de momento, a ver, hai unha certa variación sobre os escenarios son os mesmos. Estamos facendo en sentido inverso. Vale, que desbloqueamos unha serie de cosas. 15 minutos. Veces que recibiu dano, 12. Poucas me parece. Moi ben, sigamos. Unha cousa que non vin, que vou intentar mirar, que trofeos. Temos trofeos novos con este... Separate Ways, aquí está. Separate Ways, sí que teñen trofeos novos aquí. Trofeo oculto. Esto vai ser relacionado ca historia, solamente. Modo estándar o superior, modo hardcore o superior. Vale, pois hai un total de 7 trofeos. Case todos deles ocultos, así que, bueno, xa miraremos. Capítulo número 2, salvamos, veña, pois sí. Imos salvar. E imos co capítulo número 2. Que sí, eso. Imos salvar. Então ele quer que eu recupere o âmbar. Um objeto de mau agouro. Que ações terríveis serão feitas em seu nome? Quem vai pagar seu preço sombrio? Porque neste mundo, alguém sempre paga. Melhor não perguntar quem ou porquê. Os planos de Ámbar sexy. Eu tinha entendido. Fiz as Sexy pazes Ámbar. com isso. Até aquela noite em Raccoon City. Quando tudo mudou. Por contexto, está facendo referencia ao Resident Evil 2, que aparecía él aí. Tivo aí un contornazo con Leon. Tô indo encontrar o Luiz no ponto de encontro. Veja Porque a tem- é só um movimentação ponto de maior encontro. dos iluminados. Não se descuide. Entendi. Saindo. A nivel de argumento tampouco espero moita cousa deste. De que feito, lembro que era como máis Deve dar pra curto. ver a igreja logo à frente. Vale, técnicamente estou... Onde estou? Isto é... No Val... Vale, isto era... así, non? Ben. Esta zona é... vale, xa sei onde estou. Vale. Pasa que por aquí arriba non íamos. Sí que había estos enemigos que estaban desde arriba, había que disparos, pero nos íbamos por abaixo. En este momento íbamos tanto con Leon como con Ashley.
Ah, vale. Lembramos que os coitelos aquí teñen vida. Cando digo vida é que teñen durabilidade. Entón, mellor se usamos nos os coitelos activamente que como defensa. Se os temos que empregar para defendernos, digamos que consumen máis durabilidade, que se gastan máis. Un pouco vos explica mecánicas. Logo podemos reparalos. Vale, e non teño máis sitios para facer o ganchiño, non? Home, o seu sería... Bueno, vou intentar ir de incógnito, modo Metal Gear Solid. Hai algo aí que intenta abrir, efectivamente. Que recepção calorosa. Isto pinta mal. Isto pinta mal e xa volvemos a de sempre. Non me alumes. Ah, claro, baixei un sitio que non podo subir agora. Ui! Vino tarde. E que a ver, unha das cuestións... Ah, isto pecharon, non? Unha das cuestións do Resident Evil 4 é que o control non é super preciso, pero tamén un pouco para esta sensación de que tes que escapar, que costa escapar e demais. Pode ser un momento para usar a metralleta, pode ser un bom momento, pero non vou facer. Vale, había o parry, xa non me acordaba. Moi ben. Eu quero um desafio. Non. Vale, está. Este está medio... Ah. Debería usar isto, sí. Vamos a ir con pistola normal. ¡Ey, ti! Hazme un favor. Quedéis en coitelo, moi ben. Moi ben. Yo creo que xa pode ir escapando. Ai, que oportunidade perdida de utilizar ese barril. Quedan moitos. Ah, teño outro coitelo. Cucu. Cucu. Xa está. Ei. Pero... Vale, viola. Non. Ai. Veña, imos seguir. Quen? Si, pero isto non me compensa de todo. Vale, erva amarela. Magua non... A erva amarela o que fai é subir a nosa vida total. Moi ben. Moi ben. Recargando cando estou parado. Ótimo, si, ótimo de... Sai. Sai. Moi ben, vale. Ah, ti sigues aí, señor. Ben. Sí que notase que este show compensa moitísimo. Estar mal de vida, damosche cousas de vida. Estar mal de balas, damosche cousas de balas. Entón, eso de o que sea o survival horror neste está aí moi trampullado. Ben, imos falando. Que pasou? Tô vendo uma aglomeração aqui. O que será que deixou eles tão agitados? A filha do presidente. Que estilo para romper a chisma. Sem dúvida. Não podia ter escolhido a hora pior. Considere a vila infectada. Conclua a saturação local. Eu li o documento.
Vou ver o que eu posso fazer. Ah, moi ben, que limpe eu. Se vai limpar Leon bastante. Imos lá. Esta era a zona do muiño. Non. Onde estou? Onde estou? Non, é a zona da mansión. Ah, vale, mira, por aquí xusto este pasadizo non andamos nel. Esta é a casa onde tiñamos que facer forte e que non nos atacaran. Faca de cociña, moi ben. Vale. Esta é a mansión no que temos que aguantar ali que non nos... Puedes correr, pero no te puedes esconder. Vale. ¿Dónde estás? ¡No te puedes esconder! A ver, intentar un poquinho facerlo así bonito, sigiloso. Erva verde. Xa o dixe. Vale, entón aquí imos ver plano. Teño que sair por enfronte ou por este lateral. Por este lateral me he recorrido, non podo recorrer por aquí. É un pouco fuxir. E aquí está así que a zona do muiño. Bos días, viciado, que tal? Pasaches esto? ¡Sé que estás ahí! Bien que andabas aí co streaming que daba un pouco problema. ¡Puedes correr! Vamos a facer aquí un badabim bam bum pum. Moi ben. Ajá. Que non hai ninguén dentro, señora. Se che fai ilusión vou pa dentro. Pa que me chames, veña. Imos facelo. Iso é porque me ve moita xente, non me apetece agora aquí. Vale, isto... Oh, teño memorias de Vietnam agora. Ai. Sí. Ala, señora, xa abriu, contenta. Pois ahora marcho. Escondite Evil 2. A ver, na miña cabeza isto pode ser espectacular. Vale, aquí non hai ninguén. Veñen por aquí. Vale. Algún máis, algún máis, algún máis. Isto podes abrir. Dando aquí voltas. Ah, vale, isto. Ah, vale, que xa me abre ese señor, moi ben. Imos a abrir isto. Joder, canta peseta, ¡Ahí va eso! Que vai? Ui. Señora. O parry era co R1, pode ser, L1. Con que botón era o parry? ¡Chey! Párate. Dios, viciado, xa vanche dar o cerga, Xa falas máis galego que fijo. Tamén che digo. Ai. Bueno, e así por aquí. Aquí era un muiño. Hai máis xente, xa, non? Vou mirar por aquí, que por aquí no, na historia con Leon había cousiñas. Un porquiño. Olha, porquiño. Non, non ataquemos o porquiño, que non é o San Martiño. Xarrón. Ali hai pesetas, pero desas pesetas vou pasar. Bueno, avancemos. Esta parte foi un pouco máis estándar, máis normal. Ali ven un señor con ballesta, número 1. E señores que van saltar do tellado, número 2. Non te vin, perdoa. Así por algún motivo extraño quero complicarme a vida. Moi ben. Bonus de estilo.
Que parvos son. Ai. Dios mío. Quería subir o tellado en vez de atacalo. E ao final fixo o canelo. Como diría Borja Semper. Vamos alá. Bueno, en fin. Ajá. Uy. Leon, Moi por que ben. eu não tô surpresa? Eu non xoguei así de ben, Que gentil. Como está facendo o Leon. Era máis ben. Vamos ver se tem outro caminho até a igreja. Sí, home, ti co gancho. Parece o Just Cause, para min, o Just Cause 2, co do gancho, pareceme do melloriño. O caminho parece promissor. Esta zona nova. Bueno, por lo menos estos saltiños, sí. Por que zona corresponde, non o sei. Ah, creo que é onde había os barrancos e demais. Patada. Home, xa te coñeceu. Moi ben. Que creo que é onde estaban tirando dinamitas e se derruba o camiño despois. Creo que esta zona ten pinta. Vale, cando pasa unha cousa destas, técnicamente hai que ir andando, non correndo. Creo. Por lo menos nun momento con Leon sí que pasaba iso. Vale, iso que quego. Vamos a facer primeiro isto. Dis, que che fixo? Moi ben. Gracias. Marcha. Bueno, non se enfadou, polo menos. Este enfadouse? Non? Vale. O clásico corvo que ten 10 balas de pistola. Que non vi un corvo por aí con 10 balas de pistola? Ai. Me recolle castañas, sí. Época. Ah, vale. Cousas que non atendín que tiña que atender, verdade? A ver, se non tocou hoxe, canto tempo que non o vía ese señor. O repique é o chamado do noso señor. Vale, ide lendo isto, porque creo que me están chegando aquí un paquete. Perdade, Efectivamente, sí, ven aquí un paquete. Nada, ahora ya abro a persoa tal. Foi gentil como sempre, estamos nos aproximando a nosa mente, se están sonindo, os milagres que queramos aquí logo darán a súa gracia por todo o mundo. Canta sabedoría, canta con paixón pola benevolencia do noso Señor, recibiremos o remedio para curar a loucura. Non podo esperar por outro repique da campana, entendo. Vale, entón, hai este símbolo. En teoría, isto era de premer 3 cousas normalmente. Porque o símbolo este e non está. Vale, vou abrir e veño agora. Xa estamos. Desculpade, xa con bastante ruido que non abrise. Vale, entón vale, aí temos outro símbolo. Moi ben. E ali hai un que fai un dibuixo raro que seguramente hai que velo desde outro punto. Vale, ese calé. Isto parece, a ver, estos son 2 peixes. Na miña cabeza estos son 2 peixes. Iso é 2 áncoras, 2 ganchos. E agora desde aquí imos ver que se forma. Ai, perdón. Que había un señor aí. Bueno. Medallón azul. Vou dar tamén por DPS. A ver. 1, 2 e 3. Vale, entón
isto xa por facer submisión. Unha de 4, moi ben. Non vi ningún máis, pero... Vale, isto ten pinta de ser os 3 peixes, eu creo. Sí, sí, máis ou menos, sí. 3 peixes. 2 ganchos e 2... E 2... Está aquí misión. Medallones azuis, destrue todos, Progreso, 6 de 4. Vale, e están aquí no mapa, que isto é unha cousa que non descubrí no anterior... Cando xoguei outra vez. Que basicamente é que están por aquí. Entón, isto co rifle máis doado. Vou ver se me sitúo un poquinho. Vale, o primeiro, abrir isto, que así que me lembro. Sería isto, isto, e o máis semellante é o de arriba. Ajá. Gran cerebro de streaming. De streamer. E agora, vale, ali hai outro medallón. Nada mal. Moi ben. E os outros dous están como quen di por aquí abaixo. Ah, mira, aí hai un. E o outro está como bastante pa dereita. Seguramente se vexa mellor desde ali. Se vou facer xa a misión así a primeira. Moi top, Vale. Ali está. E dis, ti non tens un fusil con mira telescópica? Mira, eu estou como bo oculista. Intento inventar as letras que sexan. Moi ben. Ala. Moi ben, aí. Facendo a secundaria xa de paso. Isto é unha cousa brava. Vale, e isto imos dar ao cemiterio. Moi ben, que ben. Aqui estamos. Onde estás? Aquí estamos. Moi ben. Aquí había unha caseta, se non lembro mal, a dereita. Imos ver aquí se hai alguna cousiña. Ah, non, vou por aquí. Que queres? Que señalas? Dalle, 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 dalle. E ya. Moi ben. Ben, imos darle un pouco a... No! Ui! Teñe o botón xusto. Vale. Quieto. Caca. Moi ben. É que eu son moi de quedarme ca mesma arma todo o tempo e logo non uso as que son mellores, porque digo, ai, igual me valen pa algo. E logo non as chega o xefe final, xa non as usaches, sobrenche 400.000 balas, en fin, ese son eu. Así que neste caso non pasaba nada. Chegamos tarde pa misa, non? Estás buscando a Luis, creo. Lembramos que quedamos con Luis aquí, se non lembro mal. ¡Yuhu! Tamén vexo que aquí están resolvendo un pouco todo. Como podemos ir tal sitio tal outro? Tes un gancho, xa está, pum. Non sei se en GameCube, bueno, o sea, no original pasaba que era tamén así un pouco todos os sitios en gancho. Parece que ele precisa de unha ajudinha. Parece que precisa unha axuda. Lembremos que a Luis con Leon atopámolo nun sótano aí preto do lago. La campana, hay que rezar. La Sadler. La campana. Efectivamente. Hay que obedecerla. Hay que obedecer. Él nos invoca. Esta misma escena que se ve no original. Aquí se ve salido. O sea, é a mesma. Tenemos que ser. Vale, entón agora os que van para ir para misa veñen para a ida. Entendo que vai ser un pouco a cousa así. Porque realmente Leon cando chega a igrexa xa pasa Poderoso. mediodía tranquilamente ou máis mediodía, sí. Não se preocupa, Leon. A primeira é de graça. Não me Opa, deixe esperando, saúde. Luis. Gracias. Estou falando iso. Outra vez, perdade. Oi. Como estamos? Igual teño as plagas.
Acabamos de perder o sinal do Luiz. Em algum lugar perto da floresta. Gracias, Viciao. Espere pelo pior. Isso é perto do Mendes, né? Vale, o Méndez, Ele tem lembramos uma que casa. é o xefe, digamos, Talvez da valha a aldea. pena dar uma olhada. Un señor así que como estirado, altiño. Verei o que posso descobrir daqui. Faime gracia como lle dá patada. Mira, todos atendendo. Pá, Eu patada. devia ter imaginado que ele ia dar trabalho. Moi ben. Entón, temos que ir a... aquí. Objetivo secundario. O sea, volver por onde estábamos, entendo. Bueno, vou investigar un rápido por aquí. Que é isto? Se é amarelo, en principio, que se pode interactuar, non? Moi ben. Ah! Non sei se escoitades, pero... Está Ashley. Hai como uns choros. Vale, por aquí non imos poder avanzar, porque isto hasta como Belión despois nada. Que hai unha máquina para guardar partida. Aquí está. Sí, Ashley. Aposto que o Leon veio resgatá-la. Sí, o León veu rescatala, sí. Home, non vale, ti xo sabes que ese xogache original, Leida. Agora non vale. Vale, e aí hai un camiño que está tapado estratégicamente porque non podemos ir por aí. Vale, moi ben. Tiri. Pois nada, por aquí, imagino. Porque a igrexa hai que ter o medallón, que hai que facer non sei cantas cousas. Eso xa yo deixo pa Leon. Bueno, agora non me apetece, vou xogar escondite. Non me apetece agora. Teño presa. Podem correr pra igreja. Não vão querer Claro. saber. Moi ben, moi ben. Sí, pues prefiro, Prefiro non andar aquí loitando con restos. Que susto, me meteron, así. Que susto, non contaba. Aquí está. Hola, forasteiro. Oh, estranha. Vai comprar o quê? E ti, de quen ves sendo? Que lugar pra montar uma loja. Estranho. Que lugar máis raro para montar unha loxa? Por certo, temos camisetas novas. Bueno, camisetas, tazas, o que queras, no recuncho. Que a camiseta Vamos fazer dessa que nossa vou na ensinar. exposição uma boa Vou ensinar agora en... Muito Moi bem. ben, Você misión não feita, pode moi ben. ser de confiança. Tenho raridades à venda. Entón, o primeiro, reparar Colocando o coitelo. os pingos nos is. Vou facer o do coitelo, durabilidade. Durabilidade. Impressionado, é? Xa está, xa gastei os cartos. É assim No, mesmo. vou vender xarrón este. Xarrón, imos a poñer aquí combinar, dous da mesma cor. Entón agora vale 12.000 pesetas. 12.000 das antigas pesetas. Boas-vindas. Entón agora vou vender o xarrón, o veludo azul, este adorno. Lixo ou Isto guarda, luxo amor. não faz diferença. Vou Já o vender preço, nada máis. bom, é nossa escolha decidir. Moi ben. Belo negócio. Xa vou ter cartos. Moi ben. A Punisher. Está de oferta. Isto tamén está de Toda a oferta. mercadoria está em excelente. Está nova, non? Eu garanto. Espingarda, isto é escopeta. Sen espacio. Fago espazo. Non te preocupes. Espérate. Avise quando Espérate. tiver liberado espaço. Sí. Teño para aumentar o maletín. Creo que sí. Sí, mellora da maleta. O custo do Os amuletos aquí se aparecen directamente. No xogo original había ese minixogo de disparar cousiñas. Aquí xa chos dan directamente na tenda. Danchos, bueno, hai que compralos e tal. Vale. Essa pequena é bem fácil de usar. Moi ben. Vai ser ideal para você. Rupia recursos. E estocando enquanto pode. Tem uma. Não Moi vai ben. acabar morrendo. Xa estou. Veña, imos ordenar. Xa está, moi ben. Imos facer munición de escopeta. Moi ben. A escopeta onde vou a cargar. No... Vou a cargar. Eu prefiro aquí.
E logo o rif, a metralleta. Prefiro cargarla aquí. Xa está. Bueno, traballo fino. Iso, dicíamos que na tenda de Recuncho Gamer, tenda en recunchogamer.gal, temos novo deseño que ven sendo ti de Ken ves sendo. Facemos xogo palabras con Ken do Street Fighter. Nada, ensinamos o deseño. Mestre, preparando para pensar, non ten sentido que Isidro me teña deixado ir. Desde o ataque da fera de preto non me teño sentido extraño. Comecei a ver cousas e ter visións. O ceo pareceu pertencer a outro mundo. E aquela cousa aparece, só que agora son moitas, centenas. Mestre, imploro, por favor, é posible fuxir deste horror? E aquí teño a cabeza do xigante. Bueno, xigante, non o de Doraemon, senón... Bueno, Sadler, o líder do culto. bueno, nas escolas tiñamos a foto do rei, non? Os xesos da miña época. Creo que había diso, non? Aquí había unha serpe en algún destes, pode ser. Imos ver como está a vila. A esa deixou ben limpiña a Leon. Ui, as visións estas. Isto vai ser a novidade. Como? Estás en droga. Não vai me deixar assim tão fácil, né? Bueno, antes cando dixen preto era negro, realmente o que quería decir. Con a faca você pode facer o parry, vamos. Co L1, vale. Vale. Pasa que se o fago perfecto é como que... isto non se podía parrear. Vámonos a parrear. Veña, melloramos vida a tope. Tamén de paso. Vale, agora mellor. Onde vas? Que ben xogalo con cascos, porque sabes de que lado vai. Vamos. Opa. Moi ben. Parece que funcionou bem. Parece que falo con eco, eco. Eu, como sempre, enfrontándome aos bosses co arma menos potente. Bos días, Frapermui. Ui. Ai, bateu. Era para parry este. Estou fallando un pouquiño no de esquivar. O resto non estou facendo mal. Que pasou? Que me queres dicir con isto agora? ¡Ai, que veñen máis! Xa me temía ou algo así. Imos. Ben. Por ali non podemos ir, entendo. Ostras. José, ti eres falso, non? Non. Oh. Vou ter que cambiar de arma, Vou ter que cambiar de vida. A ver, veña. Vou cambiar de arma. Vale, evadín, ainda que non virades moito. Vale. Pero ti es falso, ti non vales. Isto parece un pouco tramposo, tamén vos digo. Así vos lo manifesto. Vale, ti es falso. Claro, moi ben. Normal. Carga. Ti es falso, non che fago caso. Ok. Vale, outro está detrás. Vale, este non me vale nada dispararle.
Ai, era co círculo. Estamos cabida aí no límite, veña. Este verdadeiro. Non, ese. Moi ben, xa non teño máis da metralleta. Pistola, volvemos a pistola, veña. Onde vai? Vale. Vale. E agora que? Está xa? Marcha, marcha. Non está. A névoa tá ficando mais espessa. Moi ben, Parry. Vale. Este. Ai. Estás facendo pesado. Non teño vida, verdade? Non teño vida. Medidas... Algo... Imagino que se lanza a granada de luz. Igual as sombras desaparecen. É unha teoría, pero... Por que vou poñer en práctica se podo seguir? O de atrás. Esquivei iso porque lle cadrou. Espérate. Espérate, aquí hai algo para recuperar vida ou demais, porque senón non lle vexo moito sentido. Onde está o verdadeiro? Creo que non hai ningún deses o verdadeiro. Vamos ver. Este é o verdadeiro. Carga. Non lle vin a nada. E que estou un toque, Eu creo que un toque e morro. O verdadeiro, cal é o verdadeiro? Hai aquel dali. O que está parado, non? Que deixei tolaina. Veña. Vamos. Ostra. Veña. Vale. Não gostou disso, né? Vamos. Aí no límite. Deme unha palpitação. Agora quedei así medio turuleco. Dixen Fra Permuy antes, non? Fran Permuy. É que estaba escapando el leo así en diagonal. O que tá acontecendo comigo? Que é sábado? Tá. Agora a casa do chefe do vilarejo. Vale, aquí xa fixeron unha churrascada co policía. Tira a carne queimada. Não deixei essa vida pra trás. Moi ben. De momento de saúde estou bárbaro. Por aquí entendo que non podemos ir porque vai ser logo con Leon. Vou ver por aquí se hai unha cousiña para repañar, porque a verdade é que estou un pouco nas últimas. Zetas. Ai, cortaron por aquí. Onde vou? Que eu quería ver os xetos aí. Veña. Estamos indo no capítulo 2. É posible, sí. Está sendo longo este, Este ritmo non dá. Aquí hai un pouco de vida. Un ovo de galiña, imos tomar un ovo de galiña. Así sen cociñar ni nada, porque somos así. Ah, vale. Ah, vale, claro. Si es Ashley, podes colarte igual, moi ben. Moi ben. A pillar que? Tesouro. Non lle vou deixar nada ali no universo paralelo. Ben, erva verde. Abro por aquí. Isto é trampa, Isto é trampa. No xogo original, Ashley facémola subir por arriba polo oco. Logo ábrenos ela por nós. Vale, eu creo que por aquí, salvo que pode entrar en alguna das casas, isto está explorado. Vou se pode entrar na... Esta casa está pechada. En esta podo entrar, vale. Escopeta aquí xa levou Leon e todo isto. Moi amable, Leon, grazas pola axuda, pola colaboración. Aquí igual hai algo por aquí. Fica para outro dia. Sí, para outro día, veña. Que agora xa non quero lentellas.
Por aquí... Ah, pasará o que pasa sempre, en plan... Ah, xa non hai escaleira, xa rompeu todo. Moi ben. Xa foi todo. E por aí non podemos avanzar. E aquí haberá algo. Munición, moi ben. Pois nada. Avancemos. Corre, caliña. Pitas, pitas, pitas. E por aquí chegase a casa do xefe da vila. Deve ser logo em frente. É, logo en frente é. E aquí hai unha cousiña. Vale, técnicamente nos... Ah, aquí atopámonos con Leon, é verdade. Agora é cando Leon está a piques de ser atacado por o xefe da vila, creo. Está pechado. E non podes ir co gancho. Aí está. Efectivamente, este momento. Isto xuntase, mira, o final do capítulo 2 de Leon co final do capítulo 2 de Ada. Supoñendo que este é o final. Seu sangue aceitou o dom. É que teño o sombreiro. Um dom no meu sangue. Perdime, por que teño que seguir este señor? Porque o tiña a Luis. Era Luis a quen perdéramos. Fin do capítulo. Pero Luis, o sea, liberámoslo na casa esa preto do lago, escapa, e despois non o volvemos ver ata... Creo que casi chegando ao castelo, se non lembro mal. Moi ben. Este bonus un poquinho máis. Son as 12. Leamos 2 capítulos nunha hora. De momento non perdemos ningunha vida, co cal ben. Bueno, se nos hai unha no death. A ver, estamos xogando normal. Agora xa, polo que sexa, xa de... Canto tempo levas no tellado? Fíxose de noite xa. Atardeceu. Distrai eles, Leon. Capítulo 3, versículo 2. Encontra pistas do paradeiro de Tomara que Luis. tem uma pista do Luis. Claro, entón aquí a rampa esa de aí non a podo abrir, non? Por que sexa. Vale. Non teño chaves. E ora por aquí. Home, non debería haber aquí ningún ser. Pólvora. Eu vou ir confiado, en que aquí xa non hai ninguén. Reloxo extravagante, moi ben, pa cartiños. Munición de pistola. Un cadro, unha O que chave. temos aquí? Que temos aquí? Pois unha cousa que non había. Chave oculta. Cun símbolo así un pouco... Sattler. Moi ben. Mellor. Vese claro no stream non, ainda que está un pouco oscuro. Eu creo que sí. Vale. E aquí había un señor facendo necesidades, que en teoría está máis que morto. Uma limpeza iria bem. Sí, pois sí, unha limpiecería, ben. Pistas. Entón, a chave esa valerá para o caixón de antes? Eu creo que non, que o caixón de antes é en plan de chaves pequenas e demais, que isto xa aparecía tamén no... con Leon, que había uns sitios con chaves pequenas, pero por si acaso vou probar.
Pois todo o que dixo non valeu para nada. Efectivamente sí que facía falta. Moi ben. Celda de espera do xuizo. Irmáns e irmás, o noso señor non está contento. Non maten forasteiros de forma precipitada. Todos teñen dereito a un xuizo xusto, sí. Por iso faremos xustiza do certo, da forma correcta, sen parcialidade. Leven a calquera forasteiro que se xa capturado para a fábrica, vale. Fagan tamén o mesmo cos traidores. Vale, a fábrica é ali. Que basicamente aí, efectivamente, se chega. Aposto que ele tá aqui. Si, é certo. Ui, que asustoume, A ver, técnicamente non o podo matar. Vale. Não tem como fugir. Non teño como fuxir. Vale. Teño que ir... Ostras. Por lo que sexa. Vale, que había aí unha cousa para estoupar. Efectivamente. Vaime perseguir o xefe todo o tempo. Como mecánica parece interesante. Agora, como cosa... Vale, eu non o estoupei, pero en fin. Erva. Estamos. Creo que ven o señor detrás. Chega disso. Ainda na minha cola. Ata onde? Já está, non? Principio iso. Parece que os despistei. Un casaco, un dos meus de couro de ovella, moi ben. Venda unha xaqueta, moi ben. Pois, onde está? Dentro da fábrica abandonada. Igual, se non hai que ir, non vou, Mas mercadoria estranha. Boas-vindas. Boas vindas, espérate un momento, que vou aquí a facer aquí os tesouros. Non teño suficientes. Nesta vez pasei un pouquiño, vale. Vender. Boas-vindas. Frasco elegante. Lixo ou luxo não faz. Que xa podo vender a chave porque xa o sei. Moi ben. Preço bom. É nossa escolha. Belo negócio. Moi ben. Tenho uma ótima seleção à Eu venda teño aqui. un ótimo... Que faga máis dano ao coitelo. Ben. Vou dar experimente. É que eu son a tope de coitelo, Vou ficar de olho em itens que atendam. Vale, temos que ir para onde? Para a fábrica, vale. As suas necessidades. Pois a ver se atopa unha chaqueta por aquí. A ver que pasa aquí. Vale, isto. Achei uma coisa. Oh, vale, isto é novo. Sistema de... O iris, moi ben. Permite ver pistas que son prácticamente invisibles a ollo normal. Isto permite que cada descubra novas informacións que serán útiles na túa misión. Moi ben. Deve ser do grandalhão. Espérate, que pasou aquí cousas da máxima melena. No, ai, creo non teño melena. Ei. Bueno, pois imos facer unha... Claro, isto está desactualizado. Imos facer un pouco. Se tuveres unha perruca... Ai, é unha cousa así. Teño que quitar eso. Bos días, Vietnam. Sí, isto un pouco volver a Vietnam. Ai. Vale, iris. Entón, hai que seguir os pasos. E mentres tanto... Epa, sí. Ese paso non o sigo. Isto é unha persoa humana... Isto é puro Metal Gear, o que estou facendo agora mesmo. Isto é... Ese señor, que fai mirando aí? A que se vai dar xusto a volta cando eu me achegue? Hai outra persoa detrás de min, verdade? Que me sí que me viu. A chaqueta, moi ben. É de Leon. Mira onde estaba. E agora podemos vender ya. A ver, que? Veña, imos facelo. Vale, xa estou por alguén. Imos facer o parry perfecto.
A primeira a levalas. Parry perfecto, mima. Non vou riscar a facer agora o parry perfecto para levalas así. Erva. Ben, sí. Ben, vou intentar outra vez. Parry perfecto. Non foi perfecto. Bueno. Vou xirando así. Pero eres duro ti tamén, Eu creo que sí. Na pregunta que dis dos ceais de almorzo. Ahora, que o lembre, non. Non sei se xogar, igual intentar instalalos e ver que... Digo, isto que é? Vamos ver por aquí. É bom ele estar embaixo. Non sei ata que punto é postura isto das pistas, porque ao final, pois mira, podía chegarte. Isso não é bom. Ter visións, non é bom. Xa te vou dicindo aquí. De Hércules, non. Que o Hércules só me queda o de Disney que sairá en PlayStation. Tiene versión para PC tamén. A ver, técnicamente estamos indo onde estaba Luis Leon ao comezo do segundo capítulo, que ven sendo esta sala, se non lembro mal. Efectivamente. Ninguém avista. Ninguén a vista, moi ben. Ai, espérate, que este señor podemos gemear cousas. Isso é obra do Luiz? Sí. Do Luis e do Leon, que estaban os dous. Vale, pista. Essas são do Luiz. Estas son do Luis, moi ben. E agora... vale, agora vou seguir ao Luis, as pisadas do Luis. A ver. Agora vas me poñer novos inimigos polo camiño. Vale, isto sí que é do Luis. Números descoñecidos: 422 1625. É a frequência de rádio dele. Como frecuencia pareceme rara, pero igual sí. 422 1625. Ah. Eida. Sabia que você ia me encontrar. Esse é o meu trabalho. Você já tá pronto pra me entregar o âmbar? Tem uma casa grande perto da vila, logo depois do moinho. Você sabe onde é? Sí. Sim, eu sei. Então me encontra lá. Vou estar esperando. Oi. Un segundo, ahora miro eso de Lugo. É que, ostras, que ben. Foi mal, Luiz. Acho que vou me atrasar. Imos comezar con pistola, pero isto está chamándome a escopeta, metralladora, máis cousas. Quieto, quieto. Carga, carga, carga. Shh, quieto. Vale, en teoría agora aquela porta está aberta. Ven motosserra por aquí. Besta detonante. Ostras. O sea, se fago Tetris. A ver. Imos empregar o truco. Son 15 os que preciso. Cantos libres hai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pois por un non podo. Pero imos facer aquí... Que imos facer? Balas de escopeta. Non coñezo aí a Lois. O Lois este. Que tipo de xogo, sábese? Veña. Pode fuxir. E isto con que balas vai? Dispara proxectiles especiais que explotan no momento de impacto. Isto é novo.
está aberto. Agora sí. Ostras, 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 ostras. Hola. ¡Qué salvada! Porque esto mata directamente. Desculpa, mas vou passar. Podes morrer. Dios, hay overbooking. Imos cañar un pouco de sitio. Igual non é mal momento, non? Hola, perdoa, podes morrer. Importache morrer. Sí. Sem nada. Bueno, pues nada. Ata que quedes en sitio. Unha, dúas e... Você é o... Outra vez. Podes morrer. Non, non, é que xa non teño... Pero, granada... E matoume. E matoume. Vale. Pois non coñezo iso tal. Continuar. Isto vaime... No cine tamén, que outro día vin a de Evil Dead Rises. Tamén... Digo, hemos poño motosserra por cumplir a cuota de motosserras. Vale, isto xa pasou. Podemos saldalo. Xa está. Entón, eu creo que igual non se poden matar e hai que facer o de quitar o gas este... Eu creo que sí que se poden montar, que aquí o Resident ao final tenche que deixar, pero... Ou teño que usar a arma esta nova que atopei. Non, porque imos poño do xogo neste caso. Única experiencia tal como se concibiu. Xa vos vin, xa sei que me ides dar aquí. A ver. Ai, non tes máis. Que non levan un segundo machado por se acaso lanza un... Saco coitelo, meto tripa. Falcha así. Vale. Imos coller a besta. Si, ahora disme que non hai sitio. Digo, che, fago isto aquí. Ahora sí que cabe. Ahora este equipo aquí. Vale. Ah, vale, que hai flechas aquí, vale. Pois mira, ímola estrear xa. E seguirá en pé. Vale, non abrín por ese lado. Dios, que ollos máis bonitos tes. Son para motoserrarte mellor. A ver, ven, quen recarga antes? Eu. Que non vou esperar. Ah, que teño que recargar, claro. Non morre. Miña teoría, teño que darle a isto. Non. Outra vez. Outra vez. Volveu pasar, Deixa pasar.
Déixame pasar, señor. Detrás de ti. Non estou en bo sitio, xa. Tamén vos lo digo. Agora pasou a outra. Vale, aí. Bueno, por lo menos me fan algo de traballo. ¡Pum! Pero é que non morren. Ten que haber algo aquí. A ver. Imos ver. Se vou por aquí. Que queden aí atrapados, vale. Teño que darle a isto, vale. Espérate, que claro, agora tallan por aí. Vaime dar tempo. Pois eu creo que non morrían, igual. Faltoulle pouco, tamén vos digo. Aproveite, mini cosa. E caeu. Ti quen es? Zapatos? É Luis. Por zapatos podía ser Luis. Fin do capítulo? Non. Sería o xefe da... Tendo um dia ruim? Homem, anda aqui. A que devo essa honra? Pare de desperdiçar meu tempo, Ada. Tá sonhando. Encontre Luiz. Me traga o âmbar. Te agradeço muito pelo quarto. Você vai ficar? Pra me apoiar? Não vim aqui para ser sua babá. Vim garantir que você seja um recurso, não um risco. A sua incompetência é inútil para mim. Cuidado com ameaças, Wesker. Só termine isso. Eu entro em contato. Non ten moito sentido isto. Ada, você tá bem? Eu tô te esperando e você ainda vem pra cá, né? Vou. Só tive um negócio pra resolver antes. Já tô a caminho. Entendi. Então até mais. Tchau. Chao. Para a vivenda. Ajá. Pois vou ter que andar por treito. Vamos para lá. Seguimos para aquí. Oh, xa empezamos, xa é de noite. Mais um. Este está envenenado tamén. Vale. Vou pasar del. O forasteiro está no... Ah, vale. Despertado noso gran fillo. Vai ser o xigante, vale. Ah, mira, tem o mercader. Tenho mercadoria perfeita. Boas-vindas. Tenho raridades à venda. Estranha. Tenho para vender a chaqueta. Sabia que você era prestátil. Ajá. Espinelas, trocar, vale, isto vai ben. Maleta, carbono, aumenta a taxa de adquisición de recursos grandes. Esta é pequena, De vale. onde que a gente tirou esses Chave pequena. artefatos? De momento Vai non, querer non saber, quero. não, parceira. O que é igual un brazalete elegante.
Para vendelo por outra cousa. É que teño moitos. Não dá pra errar com isso. Mapa de tesouro. Non me vou poñer agora con iso. Vou no pillar por si acaso. Ah, sabia que você escolheria isso. Ya veña. Unha alexandrita. Boa escolha. Eu sei que eu digo isso toda. Não. Combinar con unha verde. Con unha azul. Vale. Combinar... Non teño suficientes para combinar, pois despois. Vai acabar morrendo. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceira. Um belo negócio. É por aquí. Posso ajudar com algo mais? Que tal experimentar uma arma nova? Lanzafoguetes, momento non. Melloría de maleta, veña, vamos. Todo A seu, melloría de maleta. E a Punisher. Chámala Punisher. Ten máis poder que teño agora? Técnicamente, non. Ten máis munición, sí. Toda a mercadoria precisión ten máis. em excelente estado. Eu garanto. É que me gusta que teño agora mesmo. Vou na manter. Vai ser isso, então? Eu creo que imos deixar así. Obrigado. Volte sempre. Só xogo. Veña, imos guardar por aquí porque sí. E que quiser. Vamos echar munición de cousas. Ah. Hostia. Já sabía eu. De novo, não. Vale, hai outro por aí. Ostras, como corres. Ai, vale, que faz máis dun ataque, moi ben. E agora vai sair a cousiña. Efectivamente. Ostras. Cuidado! Ese ten os ollos vermellos, tamén lle vai pasar cousa. A ver, ó. E... Lá vamos nós. estou aquí un pouco no borde. Sem nada. Te voy a hacer picadillo. Dispara. Ui, deume. Estades vos xa? Xa fixachedes o paripé? Ervas, que estou quedando son elas. Isto está aberto. Ovo de galiña dourado. Eso había unha misión secundaria con Leon. Debería ponernos ir por aquí. ¿Qué pasó? Hai alguén aquí que non estou vendo. Uepa. Te voy a hacer picadillo. Non sei se é unha idea boa. Imos curar, imos curar, imos curar. Vale.
Ei, que fas? Meto quitelo, saco, tripo. Cachimbo antigo. Clásico cachimbo antigo. Vamos a abrir aquí, a ver que nos leva. Esta zona da granxa, en principio. Está pechada a porta, por lo que sexa. Ahí está viendo pasar el tiempo. Vale. De novo, não. Vale, saltamos. Por ahí no ve ninguém, parece. Vale, aquel está. Estoy quitando algo a miña dereita, moi preto. Uy, hai un con dinamita aí. Vale, hai un con dinamita. Logo está esta que perdeu a cabeza. Justo de dinamita, que estou sentindo aquí. Onde está dinamiteiro? Ten unha erva. Por aquí non se pode entrar. Dinamita onde vai? O dinamita debe estar en algún sitio arriba que non estou vendo. Ah, efectivamente. Efectivamente. Ah, espérate, hai outro aquí. Aí arriba. Moi ben. Traballo fino. E quedaríame esta soa. Dura, Ahora. Muy bien. Vamos a intentar meternos aquí dentro. Porque se xa agora fixeron reformas. Non se pode. Vale, e no muiño. Uy, están ali toda a turba. Ajá. Vale, flechas detonantes. Unha Zafira. Zafira, Zafira. ¿Vistedes a nova canción de Zafira? Mellor non. En fin, vamos a ver que pasa aquí. Você é popular, Luís. Oh. Outro xigante. Ah, pois sí. E méteno aquí. Cantas vidas tivo este, Foi mal, garotão. Você não pode ir por aí. Muy bien. Ah, vale. A cousa é que hai que facer? Quero decir, Nossa.
Ahora está moi preto, non? Ah, vale, fora. Vou ir cambiando por darle un pouco de variedade ao asunto. Agora non lle vexo a cara. Vou ir para outro lado. Non me deixou. Ostras, sí que rompeu bastante o sitio. O normal é que lle saíse agora unha cousa de atrás, non? Ah, non. Non me está dando con... vale, iso que hai que disparar. Que susto agora. Acerta, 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 acerta. Non, non acertei. Non estou acertando. Esa pode que fose. Só non foi. É só questão de tempo até ele destruir tudo isso. Como baixo. Sen que me baixe, quero decir. 15. E agora por onde fuxo? Por ningún lado. Moi ben. Ah, vale, esta casiña tamén me vale. Non. Vale, hai que aproveitar cando pegue o golpe. Vale. Carga rápido. A ver, levo un par de golpes vos. Vale. Vale, en vez de subir. Vale. Quédame unha bala só. Pues a saco así. Carga. Estamos quedándose en casas, Dan virus de Galicia bonita. Vale, su ametralladora. A ver qué hay aquí. Ai, xa lle guardou o chisme. Ostras, isto volveuse un solar, É certo que logo non volvemos ao longo do xogo. Ostras! Eso non contaba, eu. Ves pa aquí. Bueno, un de cada dos disparos van no sitio. 2, 3, 4, 5. Cansouse.
Pero só vou ir con coitelo porque ah, bueno, a flipación é boa, O dano que lle fago xa non sei, pero Catro balas. Apunta, sube. Xa non teño balas. E por onde baixo? Xa me baixa, moi ben. Olha só a bagunça que você fez. Ali hai balas de algo. Ali están as balas. Vas vir? Vas vir. Que unha ráfaga que non dá nada, Tamén que lle din a evadir. Morrín? Non, porque non quixo o xogo. Ei. A ver, que agora sí? Esa agora é a boa. Si, cousa miña, dame a sensación como que teño moita vida. Vamos. Agora fica no chão. Ainda volve. Que este con Leon ainda eu. Bons sonhos. A dormir. Terceiro capítulo rematado. Este tamén levou máis. Bueno, imagino que remata o terceiro capítulo, por se non. Ei, tem cigarro? Esta escena xa tivemos. Eu tenho. Do seu favorito. Agora cadê o âmbar? Infelizmente não tá comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei para conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz. Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal? E tem outra coisa que eu preciso pegar também. Vale, agora se caigada hai un momento no castelo que coincide con Leon. Fin do capítulo 3. 35 minutos tamén. Pase, morremos aí un momento con... Sí, pero morrer conta en principio. Iniciamos o cuarto. Ada! Non tá. Íamos manexar a Luiz, pode ser. Você provavelmente não pretendia voltar aqui, né? Bom... Planos às vezes mudam, não? Você tá irritada? Você tá irritada. Tem uma coisinha que eu preciso fazer antes de recuperar o âmbar. Que? Antes? Isso não é uma negociação, Luiz, então cuidado com o que vai dizer agora. Uau!
Escuta. Tem alguém que precisa de mim. E você me conhece. Sempre o bom samaritano. Deixa eu adivinhar. Leon? Isso. Exatamente. Leon e aquela jovem. Eles estão Que infectados. está infectado, efectivamente. Precisam desse remédio. Ele retarda a infecção e eu sei como funciona. Eu usei. É em mim mesmo. Então, E por que isso é da minha conta? Porque você também está infectada. Vale. Essa foi a minha pesquisa todos esses anos, Ada. Eu tô vendo sintomas aparecendo nos seus olhos. Você já tá sentindo os efeitos, né? Os efectos en Ada é O distinto remédio ao de vai Leon. contê-los por um tempo. Só confie em mim. Você tem muito a ganhar e nada a perder. Tá bom, mas essa é a sua última chance. Faremos isso. E depois o âmbar. Muy bem, isto ten sentido. Vou avisar o Leon. Vale. Olá, Luiz aqui. Ainda estão na área? Eu queria ir pra casa, mas a Ashley quis passear no castelo. Vale. Perfeito, porque eu tenho um presente pra vocês. Um remédio pra retardar o avanço do seu problema. Aonde vamos? Vejamos. Até o pátio no interior do castelo. Nos encontramos lá. Tchau. Desculpa te fazer esperar. Vamos indo? Vamos indo. Por onde? Pola porta esta que... Primeiro as damas. Cavalheiro. Xa estamos, Luis. Vale. Ah, esta zona que pouco me gusta. Vale, pillei o mapa do tesouros que, en fin, non vou ir agora a pillar todos. Tem um laboratório secreto lá embaixo. Ah, vale, aquí Minhas está. coisas devem estar lá. O supressor também? Pois en coitelo, ahora xa non. Canto antes o digo. Vale, vale. Entón agora, sí. Activo a esto, baixo. Tipo a mecánica non era moi fan do de andar abrindo e pechando Comida de portas. parasita? Vamos descobrir. Se están queimando alguna cousa. Que hai? Agarrado! Que pasou aí? Estão aqui! Aquí donde? Claro que estão. ¿De dónde estás ti, Luis? Ya estamos con escuditos. Mira, estou con pouco paciencia agora como... Non cabe por aquí. Moi ben. Non, todo ben non. Como me están dando, Ah, ti andas por aquí, Luis. Ah, se ha apretado de novo. Mira, Luis, axúdame aquí co do escudo. Aí está. Ué, non lle din a nada. Ostras, dos grandes. Luis, que dos grandes. Se me permite. Este é meu! Vale, pues teu, xa está. Valeu. Non sei se esta torre en concreto. Por aquí non me sona o camiño. Sí que cheira queimado, sí. No! Não podemos deixar o remédio ser destruído! Luiz, esquece isso! Luiz!
Isso é sério? Vai atrás de Luis. Ah, vale. Como vou por aqui. Luiz, volta aqui! Não inspira fumaça. Vai morrer. Por aquí. Y yo no. Se tiver tentando se matar, pode fazer isso depois de me entregar o âmbar? Acabou tudo! Virou cinzas. Por que isso é importante pra você? Tem coisas que eu preciso corrigir. Mas agora isso é impossível. Acabou tudo. Eu não posso mais ajudar eles. Levanta daí, Luiz. Faça mais. Você sabe fazer. Acho que é possível. Os ingredientes estão aqui, no castelo. Sim, preciso de tempo. Mas vou conseguir o seu âmbar. Então tá, vamos. Podemos voltar por aqui. Depois decidir o próximo passo. Esta zona é nova. Eu creo que a primeira zona así nova. Hay alguna altura superior que fomos antes por ahí, pero yo creo que esta é nova. Aí. Pra quem você trabalha, afinal? É melhor você não saber. Acredita em mim. Bom, por mim você pode trabalhar até pro diabo. Contanto que me tire daqui. Oiê, eu vou destrancar o... Hã? Cadê a chave? Merda! Deve ter... Para que queres saber isso? Ok. Não vai ser o meu melhor, mas deve funcionar. A ver. Ada, encontre esses Ai, que cómodo, ti. E quem sabe eu não consiga fazer mais remédios. O tempo tá contra nós. Você vai. Acha isso? E eu vou pegar o âmbar. Torça por mim. Onde nos vemos? Temos radio. Ben. Tinta vermella, garrafa dourada, borboleta azul, sala de colección, sala de tesoro, oficina de encarnación. Moi ben. Os minerais na tinta, a levedura na garrafa e a sustancia nas camas da asa da borboleta, cada un deles ten as propiedades especiais que precisamos para facer o supresor. Se extraemos os ingredientes e misturamos con as sustancias que eu teño, debería funcionar. Bueno. É aqui que a gente se separa. Boa sorte. Vale. Digo mesmo. Por aquí xa comezamos e por aquí camiño hai. Por aí xa fomos antes e por aquí. E agora imos por aquí, non? Vale, pois nada. Tá bom. Primeiro, a oficina de encadernação. Vale. Aquí viene un señor. Haciendo cosas de señor. Bueno. Morre ti primeiro e logo xa vou vendo. Vale, aí a máis. E por aquí. Por aí había unha araña arañosa. Vale, en principio se seguimos por aquí, chegaríamos a borboleta azul, pero tinta vermella pinta bastante doado se seguimos por aquí a toparla. Seguimos por aquí. Máis alá de que hai xente.
máis aquí. Viola que só ten duro. Vale, este está. Mitología misteriosa B. Vale, este creva cabezas ao revés, porque este fixéramolo. Onde está a outra parte? Faltame unha. Onde está? Por aquí non a vexo. Aquí tampouco está. Estará noutra sala. Pois vou optar porque sí. Así que igual temos que ir por outro lado. Ese creva cabeza xa estaba no original, así que isto é familiar. Imos ver isto onde nos leva. Achei mais mercadoria vale. estranha. Boas-vindas. Ainda tenho umas novidades que podem Cachimbo antigo, veña, patín. belo negócio. Muito bem. E agora sí que Como posso ajudar? mellorar. Vou reparar Boa o sorte, coitelo. estranha. Pero agora vou mellorar a pistola. Necesito que tenha máis potencia, eu creo. Tope de munición. Facas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença. Estamos começando a entender seu gosto, amiga. Esse Vale, trabalho. eu creo que agora teño é a pistola máis boas competente. viagens. Bem-vinda, estranha. Ten troques Tem non hai novidade máis. aqui pra você. Até a próxima. Vender, a ver se podo aquí facer. Ah, sí, agora sí podo. Pasa que prefiro ter xemas do mesmo. Nah, eu creo que estou ben. Aquí está a litografía, moi ben. Moi ben. Imos resolver o creva cabezas. Cando xa levamos casi 2 horas de xogo. Vale, entón, isto era. Isto pode ter dúas cousas, entón este paraguas vai aquí, porque este é o mesmo. Agora este que temos por este lado non é isto. Podría ser isto. Isto por este lado podría ser, porque isto pode ser un rectángulo ou un cadrado. E isto non pode ser isto, pero pode ser isto. E isto tampouco pode ser isto. Vale, precisamos algo que sexa. Isto pode ser. E isto pode ser isto, non. Pode ser isto. E isto pode ser isto. Sí. Se non entendichedes ben con isto de ser isto, pois xa entendo. Un pouco máis complicado que o original. Que elaborado. Que elaborado, sí. Corre, Ratinha, corre! O primeiro ingrediente deve estar nessa sala. Vale. ¿Esto qué? Ah, vale. Ostras, esto novo. Preparei unha forma de adquirir a tinta. Que teñas bo disparo. Julio. Vale. Isto novo. 1, 2 e 3. A ver se entendí. Teño que facer isto, isto, isto. Falta un escudo. Ah, vale. Non, pues espérate. Ten que ser os de aí. Imos ver, que estou aquí. Ten que ver 3 abaixo e 2 arriba. E logo ten que ser o de abaixo a esquerda, arriba a dereita e de abaixo a dereita. Entón podría ser aquí, ainda que me falta abaixo. Isto sona. ¿Sí? ¿No? Ahí están, vale, isto aquí. Écola.
Non sei que abrín. Vale, moi ben. Isto era novo. Inventaron así porque sí agora, pero ben. Agora onde abrín isto? Onde se abriu a cousa? Essa deve ser a tinta. Abriuse aquí, non? Tinta vermella, moi ben. E agora aparece Leon, que vende as súas cousas, vale. Isto encaixa con cando vimos antes. Hola, que tal? Pode parar por aí, Leon. Não vai querer que eu use isso, né? Bom, depois de 6 anos, essa é uma bela saudação. Ada. Você não parece surpreso. Interessante. Tenta usar facas na próxima. A mí tamén pasa iso da... Funcionam melhor de perto. Eu de poñer a perna nesa altura tamén. Todos os días. Bem elegante. Trabalhando pra quem dessa vez? Ah, Leon. Você sabe que eu não saio contando. Deixa a garota. Ela já era, não tem volta. Se você for embora agora, quem sabe? Talvez viva pra me ver de novo. E aí eu posso providenciar a saudação, quem sabe? Acha que vou desistir assim tão fácil? Sí. Certo. Que tal a gente continuar essa discussão depois? Veña, depois. Chamarse. Co cal nos vai levar agora a outro sitio. Que... podemos chegar á segunda peza que hai que chegar. Vale, tinta vermella está. Agora temos que seguramente pillar a garrafa de ouro. No xardín, adeus. Nos vemos por aí, Leon. Vale, este tramo sí que é novo. Granada de atordamento. Vamos aquí a pillar cousiñas. E nos palou. No, hai que ter outro candil destes. Marica chuchus, vale. Ui, iso é novo. Ou non me fixei no anterior, no original. Vale. Espérate, isto en principio, se tocamos, abrese iso, non? Vale. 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 Esta parte non estaban... O portão e o gongo têm o mesmo símbolo. Parece simples. Vale, entón dúas serpes. Aquí hai unha. E a outra serpe. Esto de aquí. Onde chego? A ver, isto parece un pouco cutre. Teño que dispararlle porque non pega un soltiño despois de facernos e canta cabriolas. Vale. 3 águias agora. Unha, veña. 2. Ah, no, vamos. E agora pillamos isto. Teño un mal presentimento, efectivamente. Vai vir algo grande. ¡Oh! Quem será que inventa isso? Ah. Abre. Que mamóns. Ai, que isto mola. Ui, que é isto? Cabaliño de mar. Iso é un. Cabaliño de mar 2. E o outro. Aí non está. Onde está outro cabaliño de mar? Aquí, ali está. Vale, ábrete. E agora dúas serpes. Unha. Dúas. Está, non? Está, non? Non está? Que falta? Ah, eso se abre por aí, moi ben. Vale. Ben.
ben o detalliño, moi ben. Que pillei? Que xa non me acordo. Ah, sí, a Candelaria de aquí. O candil, veña. Ah, ben. Detalliño novo, moi ben. Tá. Agora o segundo ingrediente. Moi ben. Segundo ingrediente que vai ser... Vos, Luisma. Esta zona non identifico agora exactamente onde é. Mais alá que estamos no castelo, que eso xa é obvio. Pode ser das zonas que íamos Parece con... que vai alguma coisa aqui. Que íamos con Ashley, vale. Aquí hai que meter pois unha medalla que encaixe aí, entendo. E vai estar por aquí, imagino. Garrafa de prata. Vale. Espérate, non. Que? Uma armadilha. Non, non, non quero. Non quero ir cos... Non. Xa empezamos cos cabaleiros andantes. Espérate, a garrafiña. Sí. Ui, perdón. Non me apetece nada agora de andar xogando aquí o escondite. Vale, na luz fastidiase. É dicir, se lle dá luz... Vale, non teño chave pequena. Xa dicía que estaba escoitando outro. A ver. Moi ben. Moi ben. Pum. Vale. Está outro que non sabe chegar. Vou pasar del. Se podo. Vale, e aquí que precisas? Ah, teño que pillar a botella de antes do outro lado. Vale. Vale. Que está golpeando aí? Vale, entón teño que pillar a botella deste lado. Vou ter que acabar con este de aquí. Ah, que ahora ven outro. Ah, que son... Que ven a xogaches, Parecías un inimigo de Dark Souls aí agachado. Aí está. Moi ben. Ala, foi. Polo río abaixo vai un cabaleiro andante. Un segundo. Son Mr. Puntería 2023, Vale, entón, pilla a botella por aquí. E xa os tiña atrapados en vez de que viñan por min. Tamén non foi moi hábil eu aí. Que queredes que vos diga? Garrafa de prata, entón, garrafa de prata. Abre esta porta, se teño a garrafa de ouro vai ir por ali. Por que? Porque isto vai por un microchip. Que a garrafa de prata, ou lo que sexa. Que logo pasan cousas. Já até sei o que vai acontecer. Até eu sei o que vai acontecer. Moi ben. Ai, que mala pinta ten todo. Garrafa de ouro, efectivamente. Entón, garrafa de ouro, xa emprego deste lado, abrirá por aí. Entón, espérate, que isto me é complicado que semella. Isto por outro lado. Gracias polo seguimento e a Rawawo e a Robawo, perdón. Vale, entón, collo isto. Volvense tolos. Non podo facer o da botella que quería facer. Moi ben. Sí. Non me levantes o brazo. Ui. Bueno.
un parry ben. Que antes fixen un parry que vaya por Dios. Vale, un menos. ¿Qué? Ostras, esto complícase. Hai xente con ballesta tamén por aí por fora, non sei se o biches. Moi ben. É o momento para empregar isto. Moi ben. Lembro que cas cousas de luz matamos os bichos eso rapidamente. Ostras, isto estáse complicando. Estáse complicando. Non deixar aí. Moi ben. Disparando aire desde 2027. Non temos moita vida, non temos moita jana. Vou darle un pouco escopeta ou vou dar mellor a metrallana. Vale. Un menos. Non. Vale, un menos. Recarga a metralleta. Non tengo pa moita precisión. Vale. Que me están cayendo de todos lados. E ainda quedan máis cabaleiros por aí. É que... Ah, que hai un camiño por atrás. Por aquí hai un camiño. Estou facendo... Ah, pero iso dame posibilidades para esquiar mellor, vale. Para xogar un pouco escondido e demais. Me ca... Non teño vida. Non teño vida. Non teño vida. E teño entón que acabar cos estes aquí, porque senón do outro lado están me dando cas frechas. Isto é unha xestión de recursos moi precaria. Que queres que vos diga ahora mesmo? Moi ben. Eu disparando como... É que tiña pinta. Tiña pinta que ia pasar iso. Veña. Intento número 2. Entón fago isto. Vale, nota mental. Teño a parte de atrás que me pode valer para... Ah, bueno, non a teño de momento. Rómpena despois ou podo rompela eu. En fin, imos ver que facemos. Porque intentamos ir por aquí. Vale. Que este se me pillou moi mal. Veña, que o conseguimos nesta. Ou non. Están esas dúas opcións. Conseguilo ou non. Quem é o próximo? Vale. E agora veñen os outros. Acaba de sair outro mortuori destos. ¿Puedo disparar peor? Seguramente sí. Ay, ¿para qué hay? Y que esto es de aquí. Este señor que está aquí. Hola, ¿puedes parar? Vamos a darle patada. Patada. El latigazo. El latigazo tamén ti. Vale, entón vou pa aquí. Agora mato este de aquí que me está molestando un poquinho. Non lle estou dando. Non lle estou dando. Non teño balas apenas. Hai que ir pa aquí atrás. Sí, buen momento para pillar.
Sodes tres, verdade? Vides xuntos ou... Epa. Que droguen por aquí, ¿no? Bueno, hai un ali que está de paseo. Non me deu. Milagreiramente non me deu. Eso sí, balas. Os dous, veña aí, a patada limpa. Moi ben. Un caeu e o outro, cas dúas balas que teño, morre. Case. Con esta bala que teño, morre. Iso sí. Ainda quedan máis. Ainda quedan máis, verdade? Ah, non, vale. Básicamente teño 0 de munición de pistola, 0 de munición de metralleta e vou fabricala. Se non hai, habrá que facela biomecánicas mentes. De que? De pistola? 10. Algo podo apañar. Ai, son 15. Por que? Ah, pero teño un bonus de fabricación por algún tipo de megallo que non me enterei que está pasando. E de metralladora, no. Pa fusil. Fusil. Pois imos intentalo. Cargamos. E vos que tades ali. Claro, non vos podo dar ata que meta o que é, non? Entón, vou empregar. Si, amén. Pero, teo, non dispares. Meto o de ouro. Ábrese onde está o do outro lado. Moi ben, isto non sei como quería. Hola. Teño cun coitelo. Porque non teño balas apenas agora. E ti parece que non te vas defender de outra maneira. Moi ben. Tabuleiro elegante. Isto é para os cartos. Hai unha persoa aí que ten problemas de algún tipo. Vale, agora poñemos a de prata. Abres isto. E do choco coitelo. E veña, e veña, e dalle, e veña, e outra. Esta foi o aire gratis, moi ben. Ah, rompí un coitelo. Bueno. En plan, emprego agora o de ouro. Abres aquí. Entón agora pillo de ouro aquí. Meto a de prata. E a funcionar, moi ben. E agora é cando lembro que deixei unha cousa sen facer atrás. Que estou pensando eu? Eu viña aquí por unha cousa, verdad? Viña aquí por... Isto está sendo un entramado. Claro, é que aquí detrás deixei isto sen facer. Non? Aquí non había que facer algo. Pois parece que non. Pois non deixei nada. Non deixei nada. Entón volvemos aquí a facer o paripé. Garrafa de prata, garrafa de ouro. Pillo garrafa de ouro, pillo. Abro a garrafa de prata. E xa está. Agora sí? Tá. Falta só um ingrediente. Ah, que xa pillei o ingrediente, vale. Deixei uns itens reservados só pra você. Moi ben. Medallóns azuis, no patio, Meu moi ben. outro freguês não sabe. Boas-vindas. Que ben o pasas, mercader? Quen fose ti na vida? Só teño a bússola vintage. Vale. Boas-vindas. Imos vender aquí. É um prazer negociar com você. Ah, o tabuleiro, vale. Um belo negócio. 26.000, comprar. Tenho uma ótima É que isto seleção à ten venda aqui. bastante vida, esta pistola. O Eu creo que vou vender a bolso pistola ou anterior. vida. A escolha é tudo seu, estranha. E a coroa isto para que aumenta a precisión e os tiros, veña. Vamos ir Arma vai ficar en plan premium. E agora vou vender a pistola que estou usando, que ven sendo Eu compro o que a Blacktail.
Vale. Entón agora teño 29.000 para facer melloras na... Muito bem. Como posso ajudar? Na esta, na nova. Red 9. Forza. Experimente esse ajuste. Tope de munición. E agora, velocidade de recarga. Ou cap... Non, veña, tope de munición. Esse trabalho é questão de ter. Moi Espero ben. vê-la de Entón novo. agora Estranha. teño que cargalas aquí as cousas. Entón... Tú. Isto creo que se cargue aquí arriba. E do resto de cousas que teño a cargar. Ven, cargar. Cargar o fusil. Aquí está todo cargadiño. Que el ojo. Pasa o que pasa. Vou cargar a pistola que tamén ten para que robalas máis. Acabo de mellorala, moi ben. Imos aló. Quen chama, Luis? Que queres? Tá bom, Luiz. Temos 2. O último deve estar numa sala acessada pela muralha do castelo. Você leva todos até o topo da montanha. Eu vou estar lá com o seu âmbar. Oh, e aqui vem mais informação que coletei sobre a Pedra Velha. Enviando agora. Ver arquivo. Ah, vale. Isto novo. O ámbar, relatorio da investigación. Os nosos experimentos aínda están en proceso, pero eu xa ven que a cobaya ten un gran potencial. Para resumir os experimentos ata aquí, punto 1. Mesmo en estado de suspensión, de animación suspendida, se mantén con influencia sobre os outros parásitos. Parece que ten o mesmo órgano que a especie dominante, probablemente co mesmo nivel de control. Aínda non temos método para despertalo. Onde máis, despois do accidente fatal, decidimos tomar precaucións e a illar o ámbar nunha protección. Tamén é unha observación que eu vou ir transferir ao laboratorio a nova central de comunicación. E ata aquí me despezo de Don Quixote. Moi ben. Foi o Luis que descubriu estas cousas, pero Salder non confía en él. Só espero que este caladiño. Anabel García Escudero, xefa de investigación. Esta Anabel García, non sei se salía xa en algún documento xa que vimos antes. O sea, no xogo con Leon. Bueno, para onde teño que ir? Pa aquí. E para ir pa ali, por onde se vai? Veño de estar aquí. Bueno, vou pillar aquí unha cousiña que hai. Moi ben. Había unha cousa no xogo con Leon que había que como unha cousa escondida. Pois non está. Ben. Entón, agora que? Dereita ou esquerda? Para a esquerda hai pouco, hai un tesouro. Espérate, non, para... Se vou para a dereita aquí hai unha cousa e un tesouro. Vale, pois vou ir por o tesouro. Porque imagino que imos por aí arriba e xa está. Non? Ou isto ábrese porque si xa está. Vale. Entón, por aquí hai un tesouro. Habrá algún enemigo? Non quero saberlo. Vale. Xa está. E volvemos. Non hai máis. Moi ben. E agora por aí. No patio, vale. Patio. E están os medallóns no patio. Non me apetece nada facer o patio, É que é un labirinto. Vai haber cadelos. Podo seguir reto. Corvos. Clásico corvo que ten 100 pesetas. Vale. Levou, hai que matar a ese porque levou aí unha cousa. Deixa passar, né? Vale, agora para ir dun sitio a outro. Vale, hai que matar a este. No, non fuxas, non fuxas, non fuxades. Hai que ir por este, hai que matar a ese. Por que corre tanto? Mira, por onde se meteu. Vai estar ali. Vou me adiantar aquí. Aí está, acabo de verlo por aí subindo. Acabo de... Essa voz. Pasa que este teletranspórtate. Este teletransportase, creo. Vas a saltar por aí? Eu vou, Vou aproveitar.
Onde vais? Hostia, estou un pouco Benny Hill este momento, tamén te digo. Non fui por aquí. Por onde se meteu? Perdino. Bueno, pois moi ben. Pois agora hai que contemporizar de outra maneira. Ah, vale. Ui, que me está dando flatos o señor ese. ¿Dónde está? Ai. Non entendo exactamente que me está facendo o señor ese de vermello, pero hai que ir por él. Bueno, ahora queredesme soltar, por favor. Estou aquí resolvendo unha cousiña. Moi ben. Joder. ¿Dónde está o señor de vermello? Ah. Oh. Que me está facendo? ¿Dónde estás? ¿Estás ahí? Ai, ¡Cala! ¡Cala! ¿Por qué es tan duro? Empieza a correr. Está sendo por outro lado. Corre moito. Vou supoñer. Aí está. Hola. Este momento xogar escondido non acabo de entender ben. Vale, meteuse por aquí antes. Por onde vas a ir? Izquierda ou dereita? Que estos matan directamente se te pillan, Pero cala a boca. Xa está, por fin. E agora hai dúas opcións: intentar matar a todos eses ou intentar sair de aquí. Por onde se sai? Non me sei. até que enfim. A ver, en teoría teño un pequeno truco, que basicamente se fago isto mato xa directamente. É correctísima esta información que acabo de proporcionar. Bueno, pois igual por ahora nos facilita bastante o proceso. Vale. Estoy yendo un poco tamén de sitios, porque... Imos intentar medallóns azuis. Vale, 2 de 5. Onde están o resto? Un está por aí abaixo. ¡Oh! ¡Oh! Viñe por min. Home, gustoume este momento de slapstick. Un pouco Buster Keaton e demais, moi ben. Cadê os outros? Vale, veña, os medallóns. Ten que haber un medallón por aí abaixo. Acabo de ver unha referencia ao primeiro Resident Evil. Sí, é unha especie de estatua que aparece no primeiro Resident Evil esta. Imos ver, aquí á esquerda hai un medallón, aí está. Ben. Tinja aí sen querer. Pois pa aquí. Quédame un medallón que ten que estar aí. Estou no vendo xa. Está aí arriba. Vale. E outro medallón que hai. A ver, a verdade é que co mapa é bastante doado. Normal que isto descubrín que se podía mirar no mapa. Vai estar deste lado, seguramente. Aí está. Isso deve Vale, bastar. feito, moi ben. Vou botar unha visual rápida se hai un obxeto máis, que non me ven mal, sobre todo de saúde. Se de saúde din estes que vou ben, entón danme todo isto. No, creo que se me queda por mirar por aquí un pouco.
E do resto xa vin. Ben, gustame máis esta volta que lle deron a esta parte do xardín que a que estaba no original case. Porque o original eran cans que aparecían entre a maleza e demais. Entón, bueno, isto quedou máis áxil. Ah, vale, queda máis. Moi ben. Entón, o que ven sendo por onde se sae. Por favor. Entendo que por aquí a estas escaleiras ten sentido. Estas escaleiras é por aquí. Estou pensando en facer o percorrido inverso do xogo, non? Non é estas escaleiras, pero poden ser outras, que xa por aquí. Vale, combinamos isto. Xa que estamos, combinamos isto. Xa que estamos, fabricamos, que? Munición de fusil. Tengo bastante munición de fusil para pouco que estou usando, tamén vos digo. Que non hai tanto sitio aberto. Xa, os recintos nos que estamos son polo xeral máis pechados que os que imos con Leon, de momento. Pedra lunar. Pedra do luar. Agora é achar o último ingrediente. Veña. Falando de lugares abertos. Vai estar o xigante. Esse som. Vai Isso mesmo. estar o xigante. Eu ainda tenho outros assuntos para resolver. Quen chama? Ah, esta escena sí que con Leon vese. Então, o que aconteceu com o Ambar? Desculpe, nada ainda. Mas o meu ajudantezinho tá causando uma bela comoção. Tudo vai dar certo no fim. Desde que você mantenha seu cachorrinho sob controle. É um bom garoto. Previsível. Certo. Fique com ele. Mas não venha chorar pra mim se for mordida. Non sei se refire a Luis ou Leon. No xogo original entendía que era Leon, pero agora... Isto é novo. Ou non? Aí levan a rapaza colgando. Vai chamar a Leon tamén. Ah, claro, é que é a Leon. Leon, mudou de ideia? Ainda? Caso não tenha mudado, uma dica pra você. Parece que algo grande tá pra acontecer na Sala do Trono. É difícil bancar babá, né? Vale, pois lle dá a pista porque ve iso. Vale. E por aquí xa estivo Leon antes. Moi ben. A canto está o que ven sendo o ingrediente? Ah, xa está aquí abaixo. Melhor olhar lá embaixo. Por onde se vai? Por abaixo? Non vin o oco. Ah, por aquí. Moi ben. Vale, esta parte é un pouco nova. Sí que hai unha cousa así que está como... Deve ser a sala da coleção. Claro, que esta sala é nova. Esta sala ollos, non? Borboleta azul. Borboleta azul, moi ben. A serpe que perseguiu un cocodrilo convertirse nunha cousa morta. Non, non acertei. Pois vou ter que buscar aquí pistas. Anotacións do preparador. O mestre da colección é un xefe folgado e tosco. Deixa para min as diseccións para min. Mesmo cando dá o traballo de vir para aquí, a única cousa que el fai é quedar aí admirando os seus 3 espécimes favoritos nunha orde específica. Vale, aí estamos. 3 espécimes específicos. Pero non ten nada especial. Por que só mira eses 3 espécimes? Un bo investigador sabería estas cousas. Vale. E que 3 espécimenes son? Ah, vale. Ah, vale. Isto é unha maneira máis interesante de meter isto das investigacións. Entón, este señor, polo que sexa, para... Ah, espérate. Pero onde comeza a camiñar? Isto é interesante. A ver, onde comezan os pasos?
Ah, mira, vale. Cerebro de screamer agora. Entra por aquí. Entón, primeiro vai camiando e vai mirar aquí un escarabello. Vale. Despois vai camiando por aquí. Seguimos, non nos cruzamos. Vai camiando por aquí. Dá unha volta porque lle gusta e vai ao esto. Incluso toca aí, ponlle aí as manazas. E despois sigue por aquí. Escarabello. E vai aquí a mirar que? Un cancodrilo, é un cancodrilo, non? Eu diría que sí. Unha lagartiña. Entón, temos que escarabello. Este chisme, eu creo que o cancodrilo. Ah, maravilla. Moi ben, vale. Accesible. Xa feito. Moi ben. Finalizamos capítulo xa. Por favor. Pode ser? Achei tudo o que você pediu. Ótimo. E eu tenho exatamente o que você quer. O âmbar. Ostras. E não é bom sinal. O Teria... parasita tá reagindo ao âmbar. Então isso é o âmbar? Ui, que já tá saindo aí. É, parece algo que o Wes queria querer. Moi ben, un laboratorio portátil así. Mesmo chaval para facer un antídoto con calimocho, moi ben. Isso vai neutralizar o parasita. Mas só por um tempo. Canto tempo? Ata que remate o xogo, polo menos. Porque... Tá pronta? A tua saúde. Mas se lembre, não é uma cura. Ainda temos que dar um jeito de tirar isso de você. Ele tá vindo. Quem tá vindo? Ah, o senhor este que vexo moito. Não tô entendendo. Já devia estar funcionando. A ver, ó. Pega o âmbar e some. Quando o parasita tiver sedado, você me devolve essa pedra maldita. Não posso largar você aqui. Não desse jeito. Me poupa, eu vou ficar bem. Você tem outra promessa a cumprir. Tá bom, mas venha me encontrar assim que isso acabar. Teño que enfrentarme porque si, non podo fuxir. Fin do capítulo, moi ben. Moi ben, 44 minutos. Pois este fixo máis curto, case. Porque tiña como máis cousiñas para facer. En fin, guardamos. Non sei se vai dar tempo a rematar en 50 minutos que nos temos. De momento non ten pinta, pero en fin, imos seguir tirando. Uy, esta zona no me gusta nada. ¿Sí? ¿Estou ben? O remédio. Está Tá funcionando. funcionando. Muy bien. Sí, está claro que este monstruo fai un pouco a función do Nemesis no 3. E máis, que vai ser como o que nos persegue. O señor X no 2, sobre todo no 2 remake. Ah. Aparición dramática. Vas marchar? Marchou, que non me apetece agora loitar. Ainda que logo a nivel de ataques e demais, quitando a cousa das alucinacións, é un pouco como un Tyrant normal, O polo que estou Luís está vendo. com o âmbar. Tenho que chegar até ele.
Vale. Pois hai que seguir o Luís, polo que sexa. Lembramos que isto que estou vendo é porque teño unha lente de contacto máxica. Pegadas do Luís. Ele deve ter ido por aqui. Sí, pero se abrimos esta porta non se pode abrir. Vale. Não vai abrir. Quero ir por os barriles. Puxa a man aí polo que fose. Foi por aquí abaixo. Intentou ir por aquí. Puxa as mans. Intentou abrir aquí. Non puido. Ou si. Crónicas da investigación. Routa. Decembro, 8 anos despois do meu despertar. 8 anos do meu despertar. Acabei-me perdendo na empreitada de combinar home-insecto, o sea, no intento de combinar home-insecto. A función nunca deu lugar e a miña paciencia cada vez é máis curta. A criada sofre desde fai tempo e confeso que os gritos angustiados delas teñenme arrepiado. Será que alcanzarei a perfección? Teño dúas opcións. A primeira é proseguir co método actual sen cambiar nada e ampliar a búsqueda para máis insectos compatibles. A segunda é máis indiferente, máis inmoral, meter outro organismo totalmente diferente. Se non fose esta maneira correcta, a última opción só vai traer fracaso. O meu medo é que non consiga superar o impasse en axustar o método. O sea, que non supere isto sen que de co método. A criada non vai soportar máis isto se as cousas continúan como están. Teño que decidir que facer. Isto, Isidro Uriarte Talavera, que creo que era un dos verdugos que había no... Creo que era que nos enfrontamos a él no sótano con Leon. Esta parte non me gusta nada co tema das portas, se dixen antes. Aquí te diría que non mudei nada, pero bueno, vou abrir isto, que isto sempre ven ben. Entón. Vale, claro, pero agora podo volver por aquí. Vale, temos... É que todo o tempo así, Abro unha porta, pecho outra, abro outra nova que me deixa ir por outra nova. E agora non podo ir por aquí. O cal, o meu plan non era ese. Non estaba no certo. Pois teño que volver para arriba. Si é certo que ainda así notase que xa xoguei o xogo anterior, que este outro ritmo que estou levando de... Vale. Por suposto. Tiña na cabeza. Aí está. Que che vou fazer unha pum pum pum. Ui. Veñen xentes por aquí. Pilla super chula a arma, non? En plan, como casi son aquí Will Smith e Martin Lawrence en dos policías estos. Vou darlle isto, a ver se isto me vai para algo. Tesouro. Coroa elegante. Isto é o obxecto que sempre se pode sacar máis valor. Vale, entón por aquí está aberto. Vamos descer. Vale. Entendo que vou na senda que é. É coisa do Luís. Cosa do Luís. Carta nota do Luís. Ada, espero que estés lendo isto. Estou indo para os túneis da mina detrás do león. Aí é cando fixeron o templo maldito, eles dous. Oín a Ramón decir no comunicador do castelo que o león está vindo para lá, directo para o Perico. O camiño ata lá é pola hidrovía. É perigoso, pero vou deixar indicacións para que chegues a onde é. Indicacións son as frechas estas vermellas. Porque polo sexa ahora non ten huellas dactilares. Porque vai por outro lado, vale. Porque vai por outro lado. Isto que é? Bueno, pois... Ui! Todo isto é novo, sí.
Acho que sí. Acho que sí. This way, moi ben. Luis, fala no teu idioma, non cambies, non troques porque veñan estranxeiros. Ai, canta diglosias nos meten neste xogo, Dios mío. Xa dixen Dios mío, porque teño diglosia tamén. Veña. Uai. Un saúdo a Charlie da revista Morcego, como sempre. Um ninho? Un niño, xa imos cos Não aparece bechos mais estes. nada aqui. Moi ben. Que ben, como me gustan estes. Ah, estes son os que se camuflan. Teño o meu ollo xa... Estes camiños son novos. Trancado. Está trancado. E por aquí podrías ir de alguma maneira co ganchiño, non? Vai haber que baixar o nivel da auga para ir por esa escaleira, chegamos aló, entón despois, non sei que. Ai, clásico. Bueno, hai xentiña por aquí. Hola, que tal? Moi ben. O sea, aí cambiaron o pronome. Isto en inglés... Ah, tamén, sí, shoot her, o que fose. Moi ben. Teño un autodisparo que non me gusta de todo. A ver, primeiro este. Vamos a evitar que este se transforme. E agora que este... Estes... chao. De novo, não. Sí que recarga moi lento esta arma, Erva amarela, aquí imos combinala con isto de aquí. Lembramos que erva amarela o que fai é aumentar o máximo de saúde total. Non hai ningún aporte que poda abrir de momento. Imagino que ata que baixe o nivel da auga, pois nada. Splish Splash. Que me estás contando? Não vou nadar nisso aí. Non vou nadar niso. Moi ben. Deixo tempo a pintar a todo, Luis. Sí que sacou vantaxe. Por aquí viñen antes. Oh. Cabedes por aí? Vou ir primeiro a Splish Splash. E non, agora non podo usar o gancho, polo que sexa, moi ben. O garfo. Estou dicindo gancho todo o tempo. Solo o gancho non é. Está pola dereita. Moi ben, pistoliña. Dalle pistola. Pistola miña. Hai moito tempo que non bate esta ampoliña. Non sei que misión había aí que non vou mirar agora. Vi que você é muito bom. Ah, dos medallos azuis de fai non sei Ainda canto. tenho umas novidades. E imos ver se podemos vender aquí alguna cousiña. Combinar, veña, estes dous chismes azuis. Dannos 15.600 Diz pesetas. que podem te boas-vindas. Todo isto sen pasarse do prezo xusto. E ovo de galiña dourado, que isto entendo que é para unha misión. Luxo não faz diferença. Belo negócio. Non había misión para vender iso. Pois agora xa fixen. Comprar, que metes pa aquí? Pois non me apetece ninguna O destas. custo-benefício é excelente. Mira de alta potencia. Eu garanto. Esta escopeta gustame máis. Non. Non especialmente. Lanzafoguetes. Melloría da maleta. É que de momento non estou tendo problemas ca maleta de espazo. Así que eu, de momento, aguantaré con esta. E vou mellorar armas. Posso ajudar. O coitelo. Ah, agora podo melloralos mellor. Que teña máis durabilidade. É que son moi do coitelo, É uma beleza, né? Non, vou mellorar o disparo da pistola. Eu para min é o máis É ideal. questão de destreza. Cadencia de tiro. pouquinho já faz diferença. Velocidade de recarga sí que me gustaría máis, Tenho uma Vou vender ótima seleção à venda aqui. unha cousiña así tontiña, por exemplo. Itens valiosos. Não Con isto xa está. Obrigado. Entón agora con
No, melloro. Pistola. Velocidade de recarga. Tamo Con isto xa estaría. Volte sempre que quiser. Cronoloxía da familia Salazar, a hidrovía. Vale, esta zona é nova, entón. Por moitos anos a hidrovía sobre o baixo castelo ficou esquecida. Segundo o rexistro, foi construída na terceira xeración polo conde Gregorio, o arquitecto. Lembramos que agora creo que están na sétima xeración. Co cal, isto debe ser como pois un 200 anos para atrás. O motivo da súa construción non é claro, pero pode ter sido feita para conter os insectos mortíferos que atormentaron o seu predecesor, conde Hipólito, a final. Conde Hipólito. Ao final, a auga é un símbolo de pureza para a familia Salazar. A hidrovía de Gregoria foi redescoberta con Ramón, oitava xeración, vale, non sétima. A arquitectura bela elaborada é só un exemplo da obra memorable de Gregorio. El redireccionou o río por o subterráneo, creando un sistema de distribución dunha rede de esgoto. Ela tamén pode ser usada como depósito de auga na estación seca. Moi ben. A construcción só pode ser descrita como unha fazaña arquitectónica magnífica para a época. Porén, a súa beleza é desperdiciada polo ignorante que nos goberna. O único interese que nos mostrou polo lugar foi para afogar os opositores. Insolencia! Gregorio debe estarse revirando na cova. Moi ben. E agora que pasou? Non pode ir por aquí, porque está isto asolagado. Se morredes un disparo con esta pistola, estou moi contento ca opción xa feita agora mesmo. Agora. Isto moi House of the Dead, Isto momento moi House of the Dead. Aí estamos. Dinche no pé, no peciño. Uy, ¿dónde salió esto? ¿Qué fas? ¿Quién te envía? A ver, que non ten moita precisión. Agora. Aí estamos. Barre vazoira. Vazoira miña. Há moito tempo que non lle das a turbina. Non teño chaves pequenas, vale. Imos baixar o nivel do agua. Entendo que isto vai ser o que vai pasar. Isto é primeiro de agua drenada, moi ben. Isto é primeiro de Isso deve dar conta da água. mira biosensora. Eso para o fusil. Eu espero. Vai ser moi útil agora. Que había a mira biosensora na historia original era vital xa de eterno comezo. Vale, aí hai un polochan que quere disparar cousiñas. Eu mentres vou abrir aquí isto. Oh, espello con perolas e rubís, moi ben. Sí. Se van a abrir isto. Ai. Por suposto, agora hai paxariños destes. Hola. Non. Moi ben. Hai outro aí. Onde vas? Vou correr. Onde vas? Agora. Aí estamos. Dinche mal. Aos non che din. Agora dir. Estes creo que matan tamén, directamente aí nese ataque. Que te crees? Solid Snake. Veño. A cousa é agora para baixar por aquí. Para baixar onde está aquí o meu amigo aquí o... Ah, vale, xa sei por onde. Vale, eu quero ir ali. Aquel tesouro. Entón, ver para aquel tesouro. Home, Eida, coa vir que esti, o normal sería baixar dun chimpo, tamén che digo. Pero, como this is a videogame, pois ímolo facer en plan videogame. Pero, se te digo eu que non che compro moito de ter que ir por aquí. A cousa é... Oh, non. Igual con a pistola víbora. No, pensei que iba a ser un bicho dos grandes. Fabricar que? Que fabrico? Munición para fusil?
Non me están pegando nada a munición para fusil, En fin. Se vou por aquí, en teoría, vou chegar a donde veño. Moito máis menos terrorífico así. Cosa, vai haber insectos no auga, porque no xogo original si... Ai, deixadme en paz. As clásicas municións pa pistola que te deixas aí nun borde dun niño de bichos noxentos. Barre, vasoira miña. Hai moito tempo que xa sai unha cousa voando que teño que matar e... Dechesme onde non quería. Ai, que ven outra. Creo que a primeira vez que vexo misturados. Non misturados inimigos xa houve. ¡Pum! Que bate, chocolate. Veña, agora sí avanzamos. Pegamos ese tesouro. Menos mal que dixen que non me iba a desviar para facer secundarias e demais. Tampouco excesivamente, pero sí que estou indo máis do que contaba comer. Veña, imos a avanzar. Non queda moito. Ali hai un tesouro a man esquerda. Agora cando chegue. Non, xa dicía que iba a pasar isto. A ver, en realidade, o que está facendo o xogo... Espera un segundo que mato aquí un bicho que me está dando aquí... Espera que mato un segundo un bicho que me vai matar a este paso. Imos facer agora un momento aliens. Non me gusta nada como me está saindo esto. Sai daqui. Vale. ¿Morriches? Sí, vale. Decía que realmente o xogo que está facendo aquí é metendo os inimigos na mesma orde que aparecían no xogo original. Quero decir que pues primeiro aparecen polo aire, despois aparecen soterrados, agora aparece este señor que non sei onde saiu. Deume fortismo. Un pouco de víbora. Pasa que este hai que darle con escopeta. Vai ser mellor. Dixo hai que darle con escopeta e colle un fusil, sabes? Ese é o meu nivel. Vai, mi piccolissima dama. Muy bien. Esto me agobiando un poco. Vale. Isto está moi ben. As 100 pesetas podo deixaras. Vou optar por sálvese quen poida. Aí ven un bicho deses. Non lle din. Estupendo, veña. Vou facer un sálvese quen poida porque non me está gustando nada isto, veña. Correde. Por que isto é un labirinto agora de repente? Ostras. Isto debería ser un punto de moita tensión. Moi ben, non lle din. Outro máis. Isto vai ser unha fuxida para diante, como estades vendo. Casi aí, moi ben, pois graciñas, porque isto xa explica. Outro día con calma xa miro o que pasou. Vale, esta zona da mina xa. Isto é novo. Ui, isto ten unha pinta de ser zona para un boss, para un xefe e con... No, para un montón de inimigos que hai que ir abatendo, vale. Espérate, no, xa sei que pasa. É o cego. Outra vez. O inimigo este que era cego. Creo que iso estaba pasando aí. Por que se dispara agora aquí? Non?
Estou inventando cousas que non están pasando. Vin alguén que non era. Ah, está aí, efectivamente. Ese cando menos contemos vais a soltar. Que queres? Vais a soltar. No, non quero, non quero. Carga xa. Xa veu. Xa saiu. Xa me prohíbame un pouco a espalda, grazas. Ostras, que non teño vida máis cala que o spray. Hai que darse aí. Este, lembramos, digamos que guíase polo son. Entón, temos que ir non facendo ruido. Se faga un parry, conta como ruido. Sabrina, agora. E o problema é que hai inimigos aquí. Mentras, efectivamente, conta como ruido. E escapei porque quixo... xogo que así fose. A ver se te pilla polo medio. Aí está, iso é interesante. Iso é interesante. Eu mentras vou e vouche dar con algo forte, porque senón que vou botar 4 anos pa acabar contigo. Home, moi oportuno pola tua parte. Moi ben. Moi ben. Vale, vai vir para aquí, pero vai bater con ese. Moi ben. Bueno, vou me quitando enemigos. Ahora vou dar. Ahora vou correr para que veña por min. E bate co outro, non? Bate con elo. Deulle. Por que lado ven? Merda. Correr. Muy bien. Vale, aí temos vida. É importante tirar esa vida dentro de pouco. Non teño coitelo. Ah. E haches algún dos outros, non? Vale. Que teño un aquí á dereita que estou nos coitando. Non. Ven por min. Bueno, agora non hai ninguén. Unha araña desas non me... Non... Tensión, Vale, teño que pillarlo de espaldas un poquinho outro. Creo que só me queda o da... Se rompo isto... Mátao. Aí estamos. No, para que me ataches. Te digo, vou darle un disparo. Ven por min. Atopas a ese. Vale. Traballo en equipo. Di que siga. Vamos a darle con escopeta para acabar un pouco máis pronto. A vir por min aquí. Creo que xa non veñen máis inimigos, co cal agora debería ser unha cousa relativamente xestionable. Vale. Quieto. Mira para lá.
¿Pa dónde? Palí, pala. No. Opo. A ver si nos entendemos. Carga el fusil. Seguro que esto más preciso que o fusil. Xa está, moi ben. Moi ben. Rayo fino. Que estrés. Ascensor. Rematamos capítulo. A ver, en teoría, se estamos no capítulo 5. Ui. Você de novo. Ese o... Derrota o... Hai que derrotar o bulto negro. Moi ben, pois hai que ir agora ver munición temos e demais. Eu creo que escopeta agora. Tenho mercadoria nova em boas-vindas. Escopetas novo. Produto novo em estoque, Que parceiro. non metes a escopeta que me gusta. Aparte tu O fusil. dinheiro no bolso ou a vida? Eso. A escolha é fácil. Eso digo eu. parceiro. Receitas para flechas detonantes. Veña. Informação é mercadoria de luxo hoje em dia. Moito amuleto por aquí. En fin, non vou... non Muito vou bem. Como vou... Teño para facer máis tesouros. 3, 1, 2. Podo facer aquí unha cousiña relativamente valiosa, en teoría. Un full. Veña, vou facer un full. Combinar. Pero podo facer un full así. Que vale máis, creo. No, realmente da igual. E agora se tivese todo de... non teño. Isto ten que ser así. Está ben, é bonito. 81.000 pesetas. Está moi ben, eu teño para un lanzacohetes así. Isto dan para un lanzacohetes, máis vender isto. Boas-vindas. Boas-vindas, que tal? Pago um bom preço nisso aí. Entón, eu creo que o rompecohetes lanzafoguetes facémolo agora. O que Utilizámoslo co xefe este e matámoslo xa. Igual non vai así. Tenho uma Imos ótima mellor, seleção imos à reparar o venda. coitelo, eso Boa seguro. sorte, estranha. Eu creo que mellorar a pistola, a escopeta, que ten 6, que o fusil, a canto está de potencia. Non ten moita forza o fusil. Uma arma ajustada pode Venha, compensar. nos mellor a escopeta. É? Se mira atrás, veña. Nossa técnica é assim mesmo. Esse trabalho é questão de Isto foi todo pola escopeta, porque sí. Amuleto da Won. Já faz diferença. Quita escudos de algúns inimigos co gancho. Isto é novo. Que a gente tirou esses artefatos? Você não vai querer saber não, parceiro. Para quitar os escudos, vale. Muito ben. Co gancho. Como Moi, posso co garfo, moi ben. Volte Vale, isto sempre. novo. Entón, poño aquí. Organizar maleta, metolle isto. Vale, vale. Isto me ben para o que sexa. Imos... Vale, ten pinta xefe final agora aquí. Final de capítulo, quero decir. Imos salvar xogo. Gardei, non? Por si acaso. Sí, creo que sí que gardei. Imos ver por aquí. Oasis Lax. Tamén che está saudando este bicho. Por que sexa, Sislax. Que lle farías?
Vale, gancho. Vimos pelo mapa. Non hai moito máis que facer. Vai ser un inimigo aquí. Preciso acabar com aquela coisa. Aí tá. É isso. Pode vir. Isso deve servir. Isto é a zona da mina. Ese está. Moi ben feito. Se o da Masha na melena pegou na miña. Ai, mira. Ostras. Nossa, gente grudenta. Hora de acabar logo com isso. Sí, antes xa fixen o da melena daquela maneira. Perdón que agora este outra cousa, Sislax. Ah, moi ben, é un shooter. A saia da Que é isto? A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando a Carolina baila. E aquí lle teño que disparar. E agora vai facer das alucinacións. Cando a Carolina baila. Non teño moita vida, verdade? Eu viñan aquí un pouco a... Non teño casi dúas ervas de namorar. Imos ir a entregar. Non sei que acabo de intentar non esquivar. Moi ben. Tenome un coitelo porque considera que... Vale. Ai, teño que ter aí o dedo no círculo, que senón... Aí está. Ah, vale, que o que dispara son esas... Vale, disto xa non teño... Ai! Ah, sí, escapei. Escopeta. Non sei que acabo de esquivar exactamente. Podeste... Ui, fixo un parry sen querer, como quen di. Porque era en plan como que lle din a todos os botóns que podía. Pois o vesti. Ui. Non teño coitelo, que hai que facer? Vale. Ai, que te di, bicho? Moi ben. Sempre lembro que... Moi ben, pois nalgún deses barril que ainda non abrín, agora o xogo ten que compensarme e darme... Ui. Ten que darme erva. Efectivamente. Tinjo círculo. A mí me parece moi ben que te poñas así todo farruco, pero... ¡Toma! A verdade é que este foi un pouco matado por forza bruta, Estamos yo, porque foi escopetazo limpo, ballesta limpa, pero... Eta, presiña da criada. Moi ben. Capítulo 5. ¡Uy! ¡No! ¡Vou mujer! Non quero. E agora con que disparo se non teño case... Não foi bem como eu esperava. Será nesa parte de aí? Ten pinta, verdade? Teño unha erva de namorar. Eu
Eu creo que na parte de non andar pisando as cousas que vai deixando polo chan. Pasa que xa non cheo. Ten toda a pinta que é a parte brillante, verdade? Pasa que agora non me vai dar tempo. Tamén no rabo. Ten pinta, O fusil, pasa o fusil. Epa, hola, que tal? Moi ben disparado a nada. Teño que romper barril. Non teño vida, non teño... Corre. Ali en erva. Corre. Corre. Usa. Corre. Ai, fai polo teito. Mentre non sepa que vas facer, vou ir correndo. Vale, outra erva. Te vas a ir. Creo que me deu. Cousas do chan. Estopade. Non sei moi ben como darlle de forma cómoda. Ali hai outra erva. Vale. Oh, que me pillou de cheo. Vale, pois aquí pola erva. Está. Creo que sí. Creo que no. Voy a cargarla así porque si no... Vale. Este fue un buen disparo porque la escopeta quita como 4 veces. O que quita Que no me cargue, tío. Flechas, vale, non podo cargarla directamente. Entón... Fabrico algo. Que podo fabricar? De fusil, no, de escopeta. Veña. Entón agora entra, non? Sí. Monte cabe, que diría outro. Non teño cargado. Que fallo. Aí, agora sí. Vale. Sen manter a distancia social nin nada. Con escopeta vai ben isto tamén, este truco. Oh, no, que faltaba. Ahí están. Muy bien, muy bien. Ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra. Ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra-ta-ta. E agora os bichos estos, que non me gusta nada. Un pochán. Já deu? Vale, outro máis. Claro, atender ao outro. Mentres. Zas. Reviola. No me das tempo, sí. Estou en campo de minas agora mesmo, veña. É que non estou vendo nada. A pistola podome permitir. Ei, non pises iso. Escopeta, usa. Mala idea. Estou un pouco... Venga, vou usar esto. Un pouco perdido ahora. Outra máis, outra máis, outra máis. Non vexo.
Ta-ta-ra-ta, ta-ta-ra. ¡Oh! Ai, o virus parece que non... O antivirus non funcionou tan ben. Oh! Ah! Pero mastiga, muller. Agora, encontra o Luís. Vamos ver se isto ten algún tipo de... Ada, O que te pasou? um canalha. O Krauser acabou de roubar o Âmbar. O Leon tá lutando contra ele agora. Tô a caminho. Vale. Desculpa, eu não vou conseguir. Vai morrer. Vou mandar meus arquivos. Eles devem ajudar. Vai. O Âmbar, Luís. Cadê ele? Obrigado pela chance de fazer uma coisa boa de novo. Do que tá falando? É um agradecimento. Como eu disse, sou só um bom samaritano. Que tal você ajudar o Leon quando eu me for? Falando nisso... Parece que ele precisa de mim. Leon! Arquivo activo. Os resultados do examen físico de mostran que o seu corpo tiña ficado infestado pola plaga, probablemente durante un dos seus experimentos con ela. Imaginamos que é Ashley. Sobre a supervisión do xefe da investigación, Luís Serra, que foi feita un intento de eliminar o parásito con un tipo de terapia experimental de radiación. Aos 16 minutos do procedimento mostrou sinais de choque severo e fomos obrigados a parar. Logo despois foi declarado morto. Vale, non é Ashley. O dispositivo usa radiación externa para queimar o parasite de fora do corpo sen mirar unha aceleración linear usada no tratamento do cáncer. A dor é enorme e o seu uso pode ser fatal. Que isto é basicamente o que ao final do xogo con Leon con Ashley quitamos. A autopsia confirmou que o parasito foi destruído con éxito. Entretanto, a pesar destes resultados, determinamos que o dispositivo requere melloras e non debe sobrepasar a etapa de operación experimental. No anexo está o manual do dispositivo para a referencia. Vale. Pois un pouco completar unha cousa que tiñamos no xogo. Espérate, que vou indo moi alegre. E aquí hai bichos. Vou para arriba xa, sí. Parece un pouco invasivo o ruido que fai cada vez que hai que usar o garfo, que é como un frío. Hai bicho, hai bicho, hai bicho. Ou non? Agora alguna maneira imos chegar onde está o Luís, imagino. Sí, aí é. Aí está. Krauser. Luís, o adeus vai ter que esperar. Você não vai escapar. Torre do reloxo. Leon, só tenho tempo pra falar uma vez, então atenção. Levaram sua amiga pro topo da torre do relógio. Se você correr, talvez chegue antes que a transformem num deles. Ah, então você não é tão desalmada. Acho que eu devia ficar grato. É, devia.
Agora, de volta ao Cross. Pois... Pensei que remataba o capítulo, pero... Meteronnos aquí un xefe e non rematou o capítulo. Cartuchos de escopeta. Veña, vamos aquí rápido. Esto é unha zona relativamente nova. Estos andames son novos. Fabricar, que? Para fusil, veña. Que vai o Krauser. E o Ramón andaba polo medio. Tão rápido. Home, porque é un super-home con poderes de super-home. Quen está? Ui, moi ben. Escena de acción a saco. Bueno, nada. Entendo que por aí non podo ir. Por susto indo por aquí. Imos para lá. Agarradla. Con quen falas? Estás só, chico. Que faz? Quen lle dis? Con isto abriremos a porta. E non me digas máis. Ah, vale. Isto vai se pechar en pouco. Cal hai que chegar rápido. Moi ben. Vale. Acaba de pasar unha cousa indo de esquerda para dereita. Moi ben. Por aquí. Sorteamos. Sorteamos. Non me quero parar con esta xentiña. Vale. Ten moito Indiana Jones este xogo. Xa comentamos cando era o tema das minas e demais. Certeza que você vai encontrar algo que goste. Moi ben. Deberíamos... Capítulo 5 tamén está sendo longo, A verdade é que os capítulos empezaron curtos, pero agora cada vez dura máis. E este non é precisamente por estarlo facendo quedarme atrancado. Estarlo facendo mal estar atrancado, pero... Boas-vindas. Muito bem. Como posso Que vou vender? Ah, isto. Um belo negócio. Imos mellorar a durabilidade do coitelo. Eu creo que si, eu sei. Suas armas, esse trabalho. reparalo. Colocando os pingos nos is. É assim que tem que ser. Escopeta que ten un tope de 5 munición. Parece relativamente ben. Vou recargarlo máis rápido. Tope de munición. Experimente esse volte sempre. Volte sempre, veña. Non teño moita munición. Non des a volta ata que eu lle dei o botón. O resto xa me ven. Imagino, non me viron. Eu creo que me viron. Vale, adeus. Este vai botar o verme. Ou non? Sí. A non ser que... Vale, aquí estou xogando un pouco os límites do xogo. O xogo está programado para que... Fixados, marchou fuxindo. Para que non suba pola escaleira, eu creo. Ou iso vai avisar algún tipo de alarma, pero non creo. Por aquí pode ser algo, sitio non. Sai. Sai. É dous camiños ou isto é un falso camiño? Vale, falso camiño. Vale, e agora teño isto novo. Vale, que útil. Moi ben. Vaiche salir, vale.
toda cachola. Muy ben. Esto igual para despois. A reviola. Hubo por arriba xa. Caigo a verme. De novo, não. A ver, vamos a acabar con este primeiro. Vale. Dame tempo un momento para que vaya abrindo por aquí. Que ruido faz, meu. A ver. Está xa? Non. Ten algo máis que investigar por aquí. É que se non estamos ata mañá. Por min seguía xogando, Erva vermelha. Vale. De saúde estamos mellor que fai un pouquiño. Vale. Entón agora abrir todas estas cousas, incluída tamén o... Pero onde saiu eso? Quen contaba? Ostras. Estupendo. Ui, que gratuito. Dime que volvo aí. Ostras, pero entón espérate un momento, que estou aquí perdéndome cousas. Ahora xa me fixo gracia. Que... E aquí se quedou parado, que pasa? ¡Ja! Home. Ah, vale. Que un mecanismo de papum, papum. Moi ben, vale. Vale. Vale, volviche de vos nunha trampa do Mario, moi ben. Entón, hola, que tal? Ah, pero entón isto pode ser super entretido. Xogar ao escondite con estes para que os aplasten. Agora miña me ven a mira. Ah, este camiño novo tamén. Ídolo depravado, sí, ó. Baixa, abaixa. Moi ben. Eu no meu afán de non facer misións secundarias, agora vin que hai unha secundaria así oculta que basicamente ver bechos camuflados destes, pero vou pasar diso. Vou seguir para diante. Vale, agardamos con calma. Oh. Acabei de dispararlle a frecha. Sí. Entre dúas pedras estás. Teño un fusil para algo. Vale. Vale. Por fin uso fusil para algo. ¿Dónde estamos aquí? Ah, tengo un escudo. A ver. Sí, a ver. Y que te su chisme de metal. ¡Ey! ¡Ey!
Outros caballesta, veña. Veñen máis por atrás. A ver, xa está. Pues son estas caixas. Con aí arriba que estou oindo. Mami. Está pedindo a gritos ese barril vermello. Morte. Tiñas todas. Ai, do grandes. Vale. Anda aquí algún tirando flechas. Permiso. Vale. E rematamos capítulo, digo eu, porque estamos aquí. Este enfrontamento de Ramón con Leon, sí. Acho que Senhor Kennedy, receber a graça de Lord Sattler e ainda assim Você não fala conseguir. Bom, garoto. É só distrair ele mais um pouco. sí, sí. Se hubiera o que viña despois, Ada. Moi ben, imos perseguilo. Pois vai nos deixar isto que os dous últimos capítulos son na illa, entendo. Non podo cargar directamente, pero vou fabricar máis balas de pistola que teño pouquiñas. E agora xa está. Logo teño que darle outra vez para que suba o ascensor porque ten que ir Leon. Dinlle, non? Sí. Relatório. O âmbar tá em posse do Krauser. Ten o Você Krauser. continua me decepcionando. Eu vou recuperá-lo em breve. Faça isso então. A missão deve seguir como planejado. Entendido. Acabo de escoitar cerebros. O cliente tem que ficar satisfeito. Cerebros. Sangue, sangue, sangue. Eso sempre é un bo saúdo. Vale. Confirmamos que imos xogar rematar este capítulo. Deixamos de momento streaming. Voltaremos, non sei, despois ou igual en outro momento. Traballo fino. Estou escoitando unha voz aí. Ah, vale. De que sería a voz? No. Matadla. Non lle sentou ben, polo que fose. E xa nada. Agora aquí xa vimos ver ali, non creo. Ven el detrás de nós e demais, pero... Ah, son ratos. Oh, vai marchar Crosser aí. Oh, adeus. Marchou.
Chave do barco. Moi ben. Ah, escondime, por Leon. suposto. Droga. Ai, merda. Ah, vale. Procurando algo? Estaría o capítulo, digo eu, non? Moi ben. Pois isto no xogo con Leon quedarían 4 capítulos, aquí quedamos con 2, que sería xa o transcurso na illa. Así que imos guardar de momento, aquí rápido. Lembrar que todo isto vai estar na canal de YouTube na secundaria de Recuncho Gamer, que se chama Xogando no Recuncho. Teremos no principal un resumo do que nos pareceu Separate Ways e logo faremos efecto chamada á canal principal, á canal secundaria. Esta intro xa coñecemos do original. Parece que você tem algo a dizer. Eu tenho uma pergunta, Cale. mas acho que você não vai me responder. Pois. Raccoon City. Sabe, depois do incidente, o mundo mudou. Você salva uma pessoa e outras 100 morrem. Acho que eu mudei também. Você? Leon S. Kennedy? Você não mudou. Só acha que mudou. Ui, o que lle dixo? Lá vai a pergunta. Você mudou, Ada? Ou tá tentando me usar de novo? O que você acha? Chegamos. Gustaríame que a pregunta fose: de que cor é o cabalo branco de Demais, Santiago? bonitão. Até mais. Adeus. Uepa. Pois aquí estamos na illa de Toralla. Ah, Sempre assim. dixolle un rastreador, moi ben. Creo que está un chisco alto, pode ser a capturadora agora. Vou baixarlle un nada, que ahora vin que o motor rebombeaba demais. Entón, Krauser chega aquí. Isto non sei se é novo, pode ser que sí. Hola, que tal? Son... como se chamaba? Este saía no Dead or Alive 2. Boina vermella destes. Ainda não. Ainda non. Hai alguén Veio aquí. atrás do sangue de quem? Do meu ou do Sadler? Isso só depende de você. Pero por que está Wesker aquí? Mudança de planos. E claro, recuse se quiser. Acha que isso é suficiente? Interessante. Tá bom. Eu faço. Mas vai te custar mais caro. Sabe a decisão. Enviarei novas coordenadas. E lembre-se, eu não gosto de... Esperar, eu sei. Estou confuso. A ver, ten sentido que este preto da misión. Se únicamente quere iso, pero tampouco é el que non vai extraer. Non entendo moi ben por que ten que estar preto este Wesker. É uma boa anda. Arquivo tido. Arquivo. Nada até lá. Vale, entón, isto en teoría é na illa, na zona, vale. Temos que ir ata... Onde há? Imos ter que facer toda a illa. Vale, onde hai tesouro entendo que é onde pode haber cousas, pero... Vale. Pinta que vai ser outro capítulo longo. Imos ir
así pola espalda. Non te des a volta. Obrigado. Sí que noto que neste xogo, o sea, neste DLC, é como que hai máis música presente. Por lo menos en algúns momentos, tamén no pasadizo subterráneo. E dalle como toque este máis de acción, máis que tensión. Que isto pasa tamén en algún momento puntual da illa. Pero aquí creo que te daría un pouco máis de medo. Por lo menos podrías manter un pouco máis de misterio nesta zona. Que vexo que non aporta moita música que aquí estemos con música aquí. Vou tomala xa. E seguramente se teño un mercader por aquí preto, igual é o momento de... Oh! Xa está, chapou. Moi ben. Isto como se abre? Oh! Vai só, vai con sensor. Oh, mira que modernos todos. Vale, quitaba un bar xigante. Máis ámbar. Tesouros varios por aquí. Pois só daban cartiños, creo lembrar. Aquí un homenaxe ao Shenmue. Carretando caixas, moi ben. Sígame, que máis? Moi ben, aí, doble. Pois hai que darlle os pés, porque... Non lle din o círculo a tempo. Este pode darlle na cachola. Xa se lle dou xa, moi ben. Sí, pero eu da música presente sí que me está sacando un poquinho de tensión, de medo, Igual por lo menos non me di en conta, pero ahora está me chamando de atención. Isto era ascensor, sí. Fabricar... Venga, escopeta. Setas. Erva amarela, que xa vai aquí con isto. Viola, fabricada la pistola. A ver. Aquí hay que chamar ascensor. Uy, mira que veñen aí. ¿Qué está pasando? Perfecto. Así quedou libre. Moi ben. E aqui abaixo, espérame. Ai, mira aí. Deve ser logo em frente. Só que chegar lá não vai ser fácil. Ah, isto é antes de que estiveran aquí rompendo cousiñas. Arranjei mercadoria aqui. Ah, está aí o mercader. Vale. Hola, que tal? Non te virou? Boas-vindas. Creo que é o momento de ampliar o maletín. Non teño cartos, vou vender. Ótima seleção. Ídolo de probado. Dinheiro do cristal, ahora xa teño. Um belo negócio. Xa teño cartos, veña. Mellor a maleta. Tudo seu, estranha. E agora aquí imos mellorar a pistola base, non teño velocidade de recarga, que está me matando a... O de sempre. Vale, pois agora imos por aquí. Isto vai ser unha parte interesante. Veña, vamos ver que tal se nos dá. Xa dicía eu que escoitaba un xabarín.
Somos do club. Oh, vale. Vida. Hay varios. Veña, vente outra vez, ó. 1, 2 e 3. Ainda así aguanta, É un momento para escopetear, eu creo. Ui. 1, 2 e... Ui, que ese é o que ten metralleta. Eu quero um desafio. Vale, o da metralleta. Igual non a mellor arma para agora. Un menos. Quem é o próximo? 2 menos. Un que vai disparar. Baixa. Ui. Debería... Mira, vou aproveitar así mellor o máximo de vida con isto. Vale. Ven o porco por aquí por la dereita. Yo creo que no me da. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, porco bravo. Uy, rompín ya metralleta. Ah, vale, si doy no... No sabía. Vale. No sabía que ya podía revolucionar. Oh, no. Ah. 4 balas só. Seguramente hay alguna por ahí. Morreu. Vale, zona superada. Imos a repañar o que nos deixa por aquí. Bueno, dixen superada. Espérate. Por aí arriba podes ir, non? Tendo cableciño e todo isto. Ah, vale, que este tablón non existe no original. O sea, na outra partida. Por aquí isto é novo. A veces son as portas que non abran soas porque sí. Venga. Desculpa o atraso. Oh. Você trouxe o remédio bem a tempo. Pode levantar? Cadê o Luiz? Ele se preocupou com você. Até o fim. Morreu. Vamos. Não temos muito tempo. Vamos nos livrar disso. Pelo Luiz. Eita, responde. Tem um laboratório onde dá pra tirar os parasitas. Eu tenho a sensação de que você sabe onde é. As instalações mais importantes ficam no santuário, no topo da montanha. Eu olharia lá. E da enciclopédia.
Prazer ajudar. Você me deve uma. Vale, antes de baixar vou ver se por aí. Eso vai algúns... Sí, se vai Não algúns. vai morrer agora. Ah, non abre de momento, Não vale. vai abrir. Non vai abrir, pois non vai abrir. Vou baixar. Fico de coração. Boas-vindas. Non teño moito que ofrecerche agora mesmo tampouco, que... Creo que ahora estamos nun punto. Reparar o coitelo. Así non pouco útil. Ben. Não vai acabar morrendo, hein? Vale, podría volver por arriba. Besouros adornados. Parece que están escondidos na disección de instalación. Non me interesa moito isto. Ahora mesmo, todas outras cousas. Vale, aquí hai que meter dúas Preciso abrir cousas. aqui para ir à central de comunicação. Isso precisa de energia. Vale, pois isto semella que é novo. Billete arrancado da libreto do científico. Veñas, empresa, teño que catalogar os feitos. Primeiro, as coballas están soltas no complexo. Moi ben. Segundo, a única saída está pechada. Moi ben. A unidade de forza de alta voltaxe fundiu e a saída non abre sen ela. Moi ben. O congelador debe ter unha unidade de forza ali. Vale, no congelador, moi ben. É unha fusible, un suplemento de forza de emerxencia para o caso que haxa algunha fuga de cobaya. Debería servir. O único problema é como chegar alá se están cas cousas os bichos eses soltos. Teño que pensar, non podo desistir, teño familia, veña, que o fago, teño que conseguir por eles. Pois dame a min que non o fixo. Descubra como sair da instalación. Esta parte é nova. Ben, é certo que tampouco ten unha complexidade de deseño tola. Isto pode que xa sexa máis antigo. Efectivamente, isto xa me sona... Si, que onda, é tanto. Non había escada outra vez. Ah, ben inventado aí. A cousa é... E que aquí xa estamos estes. Será isto de aquí? Análise de individuo, rexerador. Sí, básicamente teño os parasitos dentro, tal. Hai que examinar o corpo cunha mira biosensora. Sí, pero non a teño, non a merquei. E deixeina nun sitio que había que non me apetecía. O non... O suxeito ficou descontrolado. Non teño mira biosensora. Vou ver se vende miras biosensoras o señor aquí mercante, que agora sí que me sería útil. Ora, perdón, tes miras biosensoras. Mira de alta potencia. Non é o que busco. Non ten. Pois nada, imos xogar sen mía biosensora. Que ben. Que tontería. Ostras, pois isto complica este tramo do xogo agora mesmo, irse mía biosensora. Porque lembramos que nos bichos estos que aparecen, que son os rexeradores, digamos que se ve como 3 puntos débiles, que é onde ten os parasitos, que é onde hai que disparar. Sería este de aquí. Opa. Acá é chamarse inútil un ou outro. Sí. Ai. Uy, escapa. Vale, esto es distancia, Eu diría que me deu, Vale. Entón, técnicamente, é que en teoría o que teño que facer é dispararlle a este onde queira que teña a cousa, pero non o vou saber porque non vexo, non teño a mira biosensora. Isto vai ser moi complicado. Isto vai ser... Se dou que a escopeta tocha, igual máis práctico. Aí hai unha. Aí está. Reventei, non? Sí. Isto vai ser moi complicado. Sobre todo con... Vale, el primeiro. Teño para... Non teño para munición. Máis escopeta. Bueno. Aí vai o salmón.
Déxame cargar, ó. Donde terá máis? Aí ten un. E agora acértalle ti aí. No. A ver, ó. Aí na espalda. Aí, eu creo que tiñas aí un. Pinta mal. En que momento funse mía biosensora? Isto pa que era? Isto era para usar na pistola que levo usando todo o tempo e non lle metín nunca. Así vou. Granada. Non imos ben así. Un problema, Ostras, pilloume aí. Estou sen vida, estou morto. Granada grande, veña. Ando non ande. Morrín. Se mira a biosensora, como podo facer? Un problema, Que podo comprar do mercador. Ah, pero entón, que estamos facendo aquí? A ver. Me acaba de poñer aí a pantalla de carga. Eu a quen intentei comprar antes. Boas-vindas. Comprar. Tenho uma ótima Imos ver. seleção à venda aqui, estranha. Miscelánea. Toda a mercadoria está em excelente estado. Eu garanto. Mira de alta potencia. Sí, pero mira biosensora. Mira láser. Eu a mira biosensora non a estou vendo aquí. Tudo seu, estranha. Posso ajudar? Teño a mira... É que espera, o meu detoro é que levo que a mira biosensora todo o tempo. Son máis parvo ou en reno? É que de ser inútil. É que de ser inútil. Com as suas necessidades. Ai. Moi ben. Isto bueno editar no streaming, casi. no YouTube logo cando suba. Moi ben. Un aplauso forte na caluga pa min. Claro. É que... Bueno, vou acabar con estes primeiro. Quem é o próximo? Quero que te bote unha man. Vale. Agora que está isto resolto. Mira biosensora. Eita, ese ten aí unha cousa negra que entendo que nos vai dar o punto. Se fago así, doulle xa aos dous a vez. Verdade? Moi ben. Isto era o que tiña que ter feito antes. Vale. E xa está. Mira que doado era. Aí está, o que sobra adornado. Eso para que era? Eso era para unha misión do secundaria, moi ben. Isto non valeu para nada. O sea, todo que botei antes aí loitado para unha secundaria. Ben, en fin. Imos ver, pois habrá que ir por aquí. Como cambio conducto, tendo aí a mira biosensora. Hola. Que tal? ¿Es de aquí ou vas a festa? Vale. Papum. Papum.
electricidade porque sí, moi ben. Oxe, en como bloquear camiños que estaban abertos no xogo principal, electricidade. Estou indo respiración dos bichos eses. Onde está o congelador? Por aí, á dereita. Pete aquí un tesouro. Vale, xa está. E aquí, romper porque sí, moi ben. Tirititintintin. Aquí saindo á dereita está o freezer. E polo outro lado está Piccolo. Vamos a darle rápido. Non me digas máis, agora vou pillar o que teña que pillar aquí. E entón cae un destes. Ah, son os dous xa. Moi ben. Unidade de forza, vale. Lógico que ia acontecer isso. E agora non hai electricidade, teño que ir por aquí, entendo. Podría ir por atrás, pero para que vou ir por atrás podendo non ir por atrás? Quero dicir. Boas, Babilón, León. E... son as arañas estas. Ui. Xa estou. As pesetiñas. Vale. En teoría por aquí podo acceder. Vou ver que hai. Por que me estou metendo por aquí? Hai tesouros. Xa que estamos imos a investigar. Aquí había un mercader. Con lío. Ahora que hai ruido. Podría seguir avanzando, pero para que? Eu estou ben satisfeito. Por min volvo e xa avanzo. Que necesidade, verdade? Veña, ahora. Oh! Un peixiño. Temos que facer oco así. Logo tamén me sobran aquí pezas de armas que... Vale. Imos ir por onde viñemos. Metemos a peza esa que facía falta. Ah, non se abre isto por aquí. Por qué? Porque o tío digas. Por onde se volve? Te volve por aquí. Que técnicamente... Ah, esta porta abre son nun sentido. Co cal, si, vou ter que ir por ali. Vale. Pues me... Ah, tengo sentido. Eu pensei que era opcional. Pues imos, sen medo. Ala. Correndo, a tope de power. ¡Hola! ¡Qué medo! ¡Oh! Por favor. 1, 2, 3. Aí non, este non din. Non lle acertei. Cochan. Onde vai? Teño que cargar, Queres esperar? Queres esperar que estou cargando? Pero eu non son mariñeiro. Ih, dinlle. Que me iba a disparar. O fondo dereito, efectivamente. Esto sempre. ¡Ostra! Pero cantos bichacios ten este.
E aparte este dos que Hellraiser. Espera que acabo de romper un pouco o xogo. Vale. Teño que cargar distancia. No. Non. Que a cousa, estou avanzando e estou indo para atrás. Avancei. Que viene un camiño novo aí. Bueno, xa que estou, vou intentar rematalo. Non. Vale. Cachola. Ui. Teño un disparo. Bueno, vou cargar. Hola. Non teño sitio. Oh. Permiso. Un imaginario, un colectivo. A ver. Traballo fino. Último chispún. Correcto. Claro, nun momento aí, cando iba o mareo ese que me pillou, intenté escapar. Creo que cambiei de lado e seguín avanzando en vez de... Efectivamente. O sea, estaba avanzando en lugar de retroceder, estaba avanzando. Moi ben. Moi ben. Pingente dos iluminados. Eso entendo que tesouro. Vale, por aí teño un camiño. Pero antes vou acabar de explorar por aquí. Xa postos. Nada máis. Camiño por arriba, ben. Imos. Ora, Ada, polo que sexa, considera que aquí xa hai luz da bondo e xa apaga a lanterna. Moi ben. Ajá. Pois eu non vexo aquí nada. Vale, ali ao fondo hai un... Ah, espérate que... Por aquí... Vale, xa sei onde estou. Fico de coração. Boas-vindas. Imos che vender aquí o pendente este dos iluminados. Isto que me vas dar tamén cousas demais. Moi ben, el lince dourado imos facerlle aí un... Lince dourado, imos facer aquí un tesouro ben bonitiño. Vamos, bichito. Imos facer aquí. Mira de que maravilla de tesouro que imos facer aquí. Imos lle poñer un pendente vermello e un ollo vermello e outro ollo vermello. Entón con isto todo perfecto, todo bonito. 42.000 pesetas. Vender. Non, turbinar non, vender. Aí está. E agora teño un total de 81.000. Xusto para o lanzacohetes. Vou vender unha mira que non quería. E vasme cobrar por non usala, xa o sei. Itens valiosos não servem pra nada no túmulo. Si, vou, eu ca mira se saboteando. Veña, a vender por aí. Belo negócio. E vouche comprar unha de recursos pequenos para facer balas de escopeta. Nem sempre tenho isso em E estoque. vou mellorar... Que vou mellorar? A pistola normal. Aqui, estranha. A pistola normal. A ver se saco cartos despois para pillar lanzacohetes. Lembramos, estamos xa co Separate Ways. Estamos no penúltimo capítulo. Os 5 primeiros capítulos xogamos pola mañá. Se os perdechedes e vos apetece recuperalos, pois estarán en breves no YouTube. Non de Recuncho Gamer, senón de Xogando no Recuncho, que é unha canle nova, que se busca de Xogando no Recuncho, creo que sai. E se non, por redes sociais poñeremos aí, anunciaremos cando este posto. O que sí que xogaremos no canal de Recuncho principal é unha... Pronto. Eu devo conseguir sair agora. Digo que poñeremos unha pequena crítica comentando que nos parece isto. E aí tamén xa poñeremos o enlace para toda a partida, se os apetece ver todo en profundidade como é o DLC. Ben, é certo que o capítulo ata o capítulo quinto sí que todo o mapa máis ou menos creo que é novo, son cousas novas. O resto é un pouco reciclaxe noutra orde do que xa aparece no xogo original, no carro original. Si co 5 tivo máis novidades. E inimigos, hai algún boss novo, pero logo os inimigos base, polo xeral, son todos os mesmos. Eu non vin así nada novo. Ata aquí un pouco o resumo do que nos deu a maña con isto. Esta zona nova, por exemplo. Por aquí con lío non. Ah, mírate. Não é muito sorteiro, Ostras. mas vai ter que dar.
Pois unha cousa semellante había no original que o quitaron. Instalación da torre de radio sensible na illa acabou, o sea, pechou. Agora podemos monitorizar e interceptar actividades de organizacións hostís como as axencias de inteligencia dos Estados Unidos de América. Con ela podemos oír todo. Isto Krauser. Vamos usar iso para xuntar datos e planificar o día do secuestro. Así, o noso éxito estará garantido. Imos mostrarlo a todo o mundo como a seguridade de aquel país que é eso de fachada. O sea, que os Estados Unidos son todos... Parece que moi seguro, pero non. Pero isto había unha cousa no original, no Resident Evil 4 original había unha cousa semellante que creo que o quitaran do remake. E agora imos ter momento... Isto que... Como se chama isto? Funicular non é. Un teleférico, eso, non? Bueno, estaba cantado. Moi ben. Aquel non vexo ben. Ust! Carai. Que ollo tes, colaches aí polo medio. Non? Vale. Que máis? Posso ver seu ingresso? Ui, un con láser. Eso é bazooka. Con láser é bazooka, verdade? Que cal deles, estou a case morrer. Vou pillar o peixe. E encima teño que cargar. Foguetes primeiro, depois eu cuido do resto. Estaba aí intentando. Moi ben, este non é o do foguete. Vou morrer. Agora que xa sei o que hai, imos a facelo ben, veña. Vale, hai que matar aquel primeiro, porque senón primeiro se me deixa. Não é muito sorrateiro, mas vai ter que dar. O fusil tampouco mellorei moitiña cousa, pode ter unha cousa mellor. Vale, isto se vai. Entón. Próximo. Vale, dinlla un. Dinlla outro. Este valme se ou así. Parece que sí. Vou dar o foguete que este de aquí diría. Contarles en calquera parte máis ou menos van caendo. Oi, aí o do foguete volve ou non? Que están facendo aí? Non vou preguntar. A ver ti. Ai, sí, claro, se non teño. Foguetes Do foguete, que che din? Vale. Aproveite o passeio. Vale. Dinlle os dous. Ou non, esos dous un porque lle din a outro. Bueno, agora igual xa con pistola. Outra historia, Ahora parece que estou xogando o Profollo. Sí, en portugués. Voces en portugués e textos tamén. Não foi o meu passeio favorito. Non foi o meu paseo favorito, non? Seguimoselo. Esta zona... Igual xa estaba no... Sí, esta zona creo que... Olá, estranha. Boa. Hola, extraña, que tal? Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranha. Óptima selección. Lixo ou luxo não faz diferença. Tchau. Lixo ou luxo? Oh! É nossa escolha decidir. Non coñecía o dito lixo ou luxo. Se quiser sobreviver lá fora, melhor turbinar o Escopeta debería mellorala un pouquiño. Pasa que quero guardar para o lanzacohetes. Quero guardar para o lanzacohetes. Así que, lanzacohetes. Comprar algo enquanto pode. Ben, moi ben.
Imos ver aquí. Que metedes por aquí? Estos son torretas. Ah, pero estacionadas por xente humana, non? Bueno, humana. Xa me A entendedes. área é bem protegida. Preciso tomar cuidado. Vale, cuidado aquí. Hai que irse cubrindo, imagino, nestas cousas. Isto é como xogar o paintball, non? Vale, porque en di paintball o laser tag. 3 novistadores. Os novistadores eran os insectos gigantes. Vale, os que están camuflados. Aquí hai unha serie de misións secundarias novas que en teoría debe ser bastante doado de facer coa miña biosensora. Vou intentar explicarlo agora, a ver se aquí me dan unha pista. Que técnicamente supónse que por aquí en algún punto deberíamos ver algún punto quente. Por exemplo, aquí está, isto. Mira que bo exemplo. E xa está, un de 3. E xa topamos antes outro sitio, pero como non tiña... Bueno, sí que tiña mira biosensora, pero pensei que non tiña mira biosensora, entón non... Atopei un, pero así a ollo. Porque así é moito máis doado. Vale, a ver, que podemos ir limpando por aquí? Se dou a este... Dinche. Ajá. Ese non está moi cómodo de ver. Ese voulle dar. Boa noite. Boa noite. Vale, e van vir máis destes por min. Ten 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 ten. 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 Sí, moito ten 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 ten, pero estame dando aquí de carai. Eu creo que o tope. Ah, veña, imos ir comigo. Creo que hai máis cosas por ali para pillar. Sí, pero a ver que nas pilla. Eu creo que casi mellor cando o desative. Teño que achegarme a iso. Vale. Aquí, ali está o cadáver dun dos que vin antes. Ui. Ei, non. Estamos. Non me apetece. Quen dixo que me pillou? Non, xusto tapei. Aí está. Pegou na veia. Imos aló. Entón, por aquí non facemos ningún apaño. E por aquí imos ver. Podo hackear isto. Ui, ven máis. Veñen máis. Ese no xeonllo. Non me pillaches. Ui, bomba. Bomba. Vale. Bastante ben. En principio, agora desde aquí hackeo isto, non? Moi ben. Ten pinta que vai vir aquí algún. Ostras, da dinamita está me facendo amigos. Aí. Non me deu. Este vai se transformar, non quero que se transforme, vale.
E agora corro por outro lado. Se me deixan. Corre un pouco máis. Eu creo que agora é un momento para usar a vida a tope. Si que vides vos, podo darvos na cabeza. Lá vamos nós. Confianza son esas. Non. Adeus. Caeu. Como sigue avanzando por aquí? Ven aquí. Ven por aquí. Ven, chi. Ey, por aquí. ¿Dónde se ha voltado? Ven por aquí. Mire, mire, mire que tengo aquí. Ven. Voy a tener que quitarlo aquí con menos espacio. Con a bala tamén. Puse facer o paripé. Vamos por aquí. Aquí sonou que viña un do grande. Sí. ¿Dónde está? ¿Dónde está o metralleto? Esto debe ser un nuevo récord de disparar ao chan. A ver, o xaverín, o porco bravo. Somos do clube da galega. Oink. Oink. Una bala de pistola só, Pues nada. Estupenda maniobra evasiva. Tengo que ver por aquí alguna bala de pistola. Alguna, digo. Morreu. Iso que era? Ah, vale. Teño que correr rápido, entendo, non? Veña. Hoje eu não vou ter descanso mesmo. Erva vermella, combina con isto. Por aquí, nada máis que rascar. Podría baixar, pero non me apetece agora, que hai que avanzar. Tiritín. Entón isto ahora hackeo. E bloquea por aquí, co cal teño que dar a volta por aí abaixo. Quen ven? Pasade. Ai, te ibas a silvearte al final, Un poquillo máis para atrás. De novo, não. Vou forzar, a ver se podo pillar. A la sexta. Ali hai cartos de paso. Espérate un momento. Xa entendín o que pasaba aquí. Se dou a isto, rompo a torreta que hai aí. Vale.
Entón, hai que topar a maneira de romper esa torreta. Pero a torreta rómpese por detrás. O cal, de momento teño que avanzar por aí. Casi toco eso sen querer. Vale, e teño que achegarme ao sitio que me apuntaba co gancho. Corre, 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 corre. Ui. Vale, e a torreta está por aquí, así que vou a apagar xa. Por si teño que volver, para o que sexa. Claro, apagas así, xa está. Bueno. Sí. Vale, xa está. Tamén o mecanismo de seguridade de vou poñer un bidón para que se rompan as torretas cun burato detrás. Non acabo de entender a lógica a nivel defensivo da xente, pero non, quen son eu para cuestionar o traballo do resto. Pinta que isto vai ser buraco, non? Veña. Tenho que achar o terminal principal. Xa non sei ni onde vou. O sea, cal era o meu... Conectar o dispositivo. Que dispositivo? Cal era a miña misión? Isto pinta mal. Aquí a xente non está ben. Iso que será? A que corresponderá? Esta parte nova, vale, están rescatando cousiñas que estaban no original e que non meteron no remake, como esta sala que é homenaxe á película. Co rayos láser e todo iso. Entendo que isto que está a pasar. Vale. Que sea 1, 4, 8. Non sei porque... Que como que ten menos forza, non? A orde esa porque ten menos forza. Na seguinte. En fin. Veña, informe de investigación do ámbar. Veña, continuamos investigando o ámbar na illa. Estamos comenzando a entender mellor, pero ainda hai moito que estudiar. O ámbar é que se está estáse mostrando útil, aínda que todavía non ten despertado. Ele exerce influencia sobre outros parasitos e fortalecios. Estou convencida de que esa capacidade optimiza o relacionamento entre a parasita e o hóspede. Nos nosos experimentos conseguimos recrear iso con unha das cobayas. É un grande feito. Agora teño que... Quero probar a influencia del sobre a especie superior da plaga. Mentres, só os cabezas dos iluminados son os hospedeiros dese parasito específico superior e nunca acordarían participar de cualquier experimento. Vale. Teño que planear ben para conseguir voluntarios. Ana García Escudero, que traballa... Algo me diz que isso não é uma instalação de comunicação. No, comunicación... No. Tiene que ir por aquí, ¿no? Ostras. Vale. Análisis individuo. Martinico. Os efeitos de ambos son maiores de que calquera cosa que podías ter imaginado. Martinico xa foi unha cobaya frágil e incontrolable, desprezado por nacer deformado. Porén, despois de innumerables experimentos, gañou resistencia e capacidade de regeneración extraordinarias. E agora é inmune a armas normais. Vale, cales son armas non normais? Agora, as malas noticias. Era máis forte, pero a capacidade mental non mellorou nada, vale? En caso de que el se libere, non ten moito o que podemos facer para contelo outra vez. Só os láseres poderosos poden detelo. Vale, entendo que hai un inimigo agora aquí que só mato con láser. Isto é o que acaba de pasar. Un martinico. E polo que sexa, pois vai estar aquí abaixo, xa veredes. Nunca hai un texto que che dá pista de algo sen que che aparece despois ese algo. Este martinico, non? Moi ben. Ostras. Isto é novo. Você não parece legal. Oh, que tensión. ¿Puedo bloquearlo por aquí? No. Se essa coisa me pegar é o meu fim. ¿Por onde vou? Por onde vou? Ah, moi ben.
Non miredes. Tiña algún oco por aí que podía escapar, non me digas máis. Este enemigo non é afectado polos ataques. É mellor socorrer. Vale, moi ben, sí, sí. Vale. Isto xa vimos, moi ben. Moito medo, jaja, non sei que. Non son quen de esquivar por aquí, por lo que sexa. Vale, entón isto sí. Haberá un grifo do outro lado para... Non. Deixeme algo por aquí. Ah. Se essa coisa me pegar, é o meu fim. Ui! É aqui que a gente se despede. Adeus. Vai na romper, verdade? Vale. Estou notando que vibra aí o teito, Está por aí arriba. Corre. Aquela coisa simpática devia ser resultado de um experimento. Vale, pero onde estou agora? Por onde teño que ir? Isto é moi House of the Dead tamén, Corre! 7, non. Primín mal. 2, 3. Hai que borrar. 2, 3. Bueno, isto xa estaba máis que morto. Isto foi un pouco así porque sí. Vale, dalle. Ui, e a sala dos lásers do Resident Evil, claro. Da película, moi ben. Non teño armas ou que? Bonitinho, onde vas? Por aquí non, isto non se abre, non? Entendo que non. Ahí está. Quen? Quen está? Vai pasar o que eu penso que vai pasar. Ui. Acaba de entrar e sair alguén aí. Hola. Hai alguén máis. $70.000 pesetas. Veña, temos que chegar a 80.000 antes do xo final. Ámbar, investigación de pesquisa 14. Perdín o 13 por aí. O que atopei mostra a capacidade do ámbar de fortalecer mesmo ata plagas superiores. Foi unha boa idea escoller a Krauser como cobaya. Vale, os outros tiñan moitas sospeitas, pero el ten unha sede inexplicable de poder. Bueno, debe ser por ser un cliché estadounidense esa personaxe, que por si só xa bastou para convencelo a participar nos meus experimentos. Os resultados foron excelentes. Agora o crecemento da especie superior pode sobrepasar facilmente do parasito normal. Sen dúbida, ele é unha das persoas máis fortes que xa vin. A única cousa a temer agora é o poder adormecido no ámbar. Como me preparar? O que facer se se despertase? Non importa. Isto xa non ten sentido ningún andar dando de volta isto. Salder veu a tamén. A ampola que el me entregou continúa aquí. Eu sei demais. Eu sei que o que vai acontecer se me inxata a mí mesma, se fore desafiado, el mátame? Ou é mellor por a arma na cabeza e preme o gatillo? Vai ser unha noite longa. Vale, que iba a Sadler a presionarse ali ca cousa. Gústame como moita xente nos xogos de terror ten tempo para escribir todo. Isto chamase ser metodicistas ou que máis. Vale, entrei aquí pero non vi ninguna cousa nova. Vou ver por aquí que máis hai. Porque podo entrar aquí? Non, pinta que non. Por aquí pasei antes. Vale. Resident Evil 4. Perdón, a película, quería decir. Ímonos xogar en tempo real. Ostras, vale. En vez de ser un quick time event. Non, non. Vale.
ten que subir. Vale. Este... Bom, achei exagerado. Vale, está ben. Incluso máis realista que no original, que xa se flipaban. Porque era moi Matrix dos... Era a época de Matrix. A ver, xa premo aquí os botón rapidísimos. 4, pois mira, era 4. 4, 3, 0. É isso. Agora, como conectar o dispositivo? Pois dándole aquí un botonciño. Moi ben, seguridade apagada. Iso dame seguridade. Salvo por parte de que non. A que me mandou Wesker exactamente? Que destrua a illa ou unha cousa así, seguramente. Imos copiar aquí con USB 2.0. Malamente, tra. Tô no local e conectado ao terminal principal. Você vai explodir essa ilha inteira, Oh, como sabía? incluindo a filha do presidente. Sua vida não vai ficar mais difícil? Não há espaço para meios termos. Os fracos existem para servirem aos mais A ver, fortes. hora e media temos, hora 40. Chega de papo, me traga o âmbar. Preparei uma forma de você voltar à ilha. Entendido. Deixa comigo. Ah, porque tú non é ya máis pequena a ir no teleférico aquel. Tá bom, Luiz. Como foi que você disse mesmo? Já devia saber disso, Wesker. Nem sempre eu sigo as suas regras. Vale. Tá bom. Isso aqui já foi. Vale, imos lembrar que nos dixeron que o bicho grande ese só morre con láser. Que acabe aquí de copiar isto, ve. Saia das instalacións, quer decir, ir ata lá. Vale. Que vai pasarnos láseres aquí. Vai pasar cosiñas. Só tem um jeito de sair daqui. Vale. Vale, agora sí que se van flipar máis. Moi ben. Ainda sigues, non? R1. Ajá. Con mismo tipo de corte que na Sempre película. tem uma saída. Doce menina, não resista. Por que teño a radio do Agora eu te peguei, Sadler. Sadler? Veña, capítulo fin. Sí, fin do capítulo, moi ben. Vale, o capítulo 5 e o 6 foron aí por lugares distintos, con novos escenarios. Queda un pouco raro que os ensinen ao final, pero vale, están aí. Resultados do capítulo 56 minutos, que foi longo este, Pois basicamente agora entendo que salvar a Leon e pouco máis. Último capítulo, cando son xa case as 6 da tarde, sábado 23 de setembro, Recuncho Gamer, imos para lá. Veña. Wave Racer. Ah, mira dónde está a moto esa que deixamos logo para Leon. Vale. Agora, encontrar o Leon e o Sadler. Veña, esperemos ali.
o leão foi pro santuário. Isto vai ser interesante, porque este é un tramo que no xogo original está derrubándose todo e non hai inimigos que loitar. Faz as coisas acontecer. E aquí pode ser interesante. Entón, Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui. ainda non teño diñeiro da bonda, así que vou mellorar cousas e logo se non vendo. Eu creo que supera a pistola de puntuación. Ui, pero moi caro, Cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Escopeta está ben de forza. Tope de munición igual, subirse. En un punto que non sei que mellorar. É que isto xa non apostei por isto desde o comezo, non vou darlle agora. Creo que ten sentido a repistola. Voulle subir alguna cousa así accesible que recargue máis rápido. Eu creo que isto sí me facilita un poquillo. E xa está. E nada máis. Nossa técnica É é que non vou trocar nada. Posso Veña. ajudar com Que era algo isto mais? aquí? Non quero trocar nada. Volte sempre. O que ti digas, pesado. Imos aló. Último tramo do xogo. En teoría temos que chegar ata o santuario. Imos facer aquí algo de pólvora. Con que? De escopeta, veña. Voy a bañarme en tu sangre. Ai, mira, que sodes máis. De onde me saes correndo, ti? Que presas. O club aquí dos... A ver, este na cabeza. Para todos. Ahí está. Vale. Ay, moviches. Trae o escudo para aquí, ó. Vale, te ibas a quedar ali. Vale, y agora qué chula iluminación, ¿eh? A la veña. Ollo láser aí. Que é isto? Un destes. Non vexo por onde vou. Pero é que xa está. Non te subas a ese. Pero por favor, Starship Troopers. Todos facendo camiño. Era isso que eu temia. Buah. A ver, ó. Claro que este non ten cabeza, logo ten caparazón. De estrategia. ¿Quién ven? A ver, solta a araña esa. Ahí estamos. ¿Dónde está araña? ¡Ey! ¡Ey! Ya está. Ya pasó.
Sem nada. Todos en balas. Listo. Todos en balas, otro. Uy, que. Le veo una. Barguelo. Volvín. Sí, estuve por la mañana, volvín. De ahí esa pregunta. Sí, estamos vendo, xa subimos 2 vídeos esta semana. Isto tamén subiremos cando rematemos. Se este señor quere deixarme subir o vídeo. Vale, vamos a pillar a las balas que quedan al lado atrás e seguimos avanzando. Corre, Ada, corre. Perseguito infectado, ganado. Corre, Ada, corre. Persíguete. Terminator 2. ¿Subo agachado? Balas de escopeta. Balas de escopeta. Tiña que ter xogado con isto. Moito tempo perdín ali. Me podían de barras. Aí ven un dos motoserretes. Siguiente. Ah, ti es los que distingue, vale. E queda malio do xabarín. Somos do clube da galega. Oink. Oink. Balas, 2 balas, unha bala. Un balón. Se pillo o ascensor xa. Iso que foi? Ai. Bota chispas, Pois moi ben, xusto con 0. Deixas premio, sí, vale. Corre, Zara, corre. ¿Esto en qué zona estaba? Ahora tenemos que ir a... Esto un pouco para imitar as cámaras que usan na película original, ¿no? Que son moi normais. Bueno, original, referíame a... casi a cuarta, quinta parte. Como eran en 3D, imos poñer cousas así que parece que dan na pantalla. Miña dúbida é cal será o xefe final. Porque non vai ser o... Que tal? Un pouco unha especie de Krauser de hacendado, non? Eta. Uepa. Boina. Ah. ¿Por qué quero a boina? Para vendela. ¿Qué queres? No. No. ¡Trágate esto! ¿O qué? Non me traguei. Dame escudo. Eu quero um desafio. Non teño balas. Listo. E vou empregar a metralleta un poquinho. Sí, fala ben. Moi ben. Isto xa, esquivar flechas e mirar para elas. Hola. Que me chamaches? Que corte, Moi ben. Temos nada. Entendo que a zona dali non temos que facer nada, que logo é lío, co xefe final. Non debería faltar moito. Quase lá. Baixou a música.
hai aquí o mercader. Este mercader era o último Descanso pelo visto. o último do xogo. Non sei se será o caso agora. Eu creo que o momento Boas-vindas. Tenho uma de que temos 80.000 pesetas de facer a compra. Vale, boina. Vamos a xogar agora a facer a compra. Lixo ou luxo não faz diferença. Já Dixo o luxo. Tom, imos vender todo o de pago um diñeiriño. bom preço nisso aí. E imos comprar unha cousa para que non imos ter espazo. Pero imos facelo agora, porque de que prescindo? Da ballesta. Non teño unha frecha, non teño a receita para facer a frecha, entón isto vai... Ah, espérate. Sí, bueno, vai para aquí. E isto vai para... Espérate un momento que... Compra patacas, sí. Patacas teño aquí, carro. Entón agora sí que preciso isto, espérate así. Técnicamente teño sitio, vale. Simplemente teño que poñer a música do Tetris. Mallao. Sí. Tudo seu, estranha. E agora imos mellorar cousas. Como ven sendo, eu creo que escopeta a tope. Suas armas, esse trabalho é questão de E destreza. que recarga máis rápido. Veña. Pouquinho já faz Que diferença. recarga máis rápido, aínda máis, Você veña. vai ver. E agora Muito se ben. tes para munición de escopeta. Recursos pequenos son para munición de escopeta. Entrego quando Non você pasa nada, tiver fagos agora. Ah, non podo, teño que usarlo porque ti me dijes. Pues non me gusta eso, Espérate un segundo, cancelo a compra. Tenho novo. Fabrico. Fabricar munición de escopeta. Vale. E agora sí que podo mercar iso. Por se quixera facer máis ou de algo. Non teño pólvora. Espero vê-la de Bah, novo. demais. Estranho. Se non compro patacas, como dixeres. Vale. 1000. Imos jardar. Na miña mente agora ven o xefe final. Realmente non o sei, pero Mal consigo me controlar. imos a pensar que teño algo de criterio de deseño. Ah, mira, aí está. Estádelo vendo. Estades vendo iso de aí. Jeje. Ah, mira, estaba outro amigo arriba. Non morriches. Vale. Agora, bueno, se disparei e só saltou un, entendo que xa está. Moi ben, pólvora. Isto igual agora sí que me dá para facer... Non. Preciso 3 de pólvora máis para facer máis de escopeta. Ah, derome 2 só. Veña un de pólvora. Só pesetas. E balas de pistola. Quen quere balas de pistola tendo... Vale, erva verde vou a empregar. E agora sí que xa podo pillar munición de pistola. Pois eu creo que xefe final tería sentido por ser a última escena. Ah, que ele seja abençoado e receba tua doce misericórdia. Exultem-nos e que assim seja! Leon! Vai! Ajá. Vale, isto sí que non vimos. Ten pinta de xefe final. Cordeiro desviado, serviçal do lobo herege. Ostras, por onde me deches? Provação e tribulação. Tripulação. Curo xa. Vou deixar que me dê outro golpe. Tribulação?
Você vai sentir o que é dor de verdade. Que lle darei na cachola, non? Hola. Ah, vale. Sí, agora sí que vai haber que curar. Ei, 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 espérate que vou curar. Que presas tes. Polo que sexa, neste DLC todo... Bueno. Igual temos que deixar de facer o parvo con isto, non? Que faz? ¡Ostras! ¿Pero dónde sacaches esa metralleta? Imos ir ca escopeta. Ah, ten na boca e o ollo. No, non me deu tempo a curar. Realmente non é que non me dese tempo, que estaba disparando concretamente. Vale, salle aí o ollo. Non teño clara a estrategia. Xa vimos, veña, xa está. Cordeiro desviado, serviçal do lobo herege. Terá provação e tribulação. Ostras, Tribulação? Eso básicamente estaba dicindo vou te matar xa. Sentir o que é dor de verdade. Ah, vale, un teletransporte. Pero atravesa todo iso, Sofrimento logo chegará ao fim. Teño que bloquear esos golpes porque me están dando un dano. Não tem como fugir. Vale. Por que você resiste? Ui. Vale. Estiven xusto no mellor sitio para iso. Herege. Insolência. En serio, xusto nese momento teño que non ter munición para disparar. Ya saca a pistola. Ya saca a pistola, xa morro directamente. Vale. Sí, teño isto para recuperarme. Blasfemia. Blasfemia. Así você me mata. Imos ca escopeta. Ai, imos ca escopeta. Ben xogado. Toma aí. Vale, se saca o ollo podo co coitelo facerlle dano. Hasta que non teño coitelo, como é o caso. Non teño coitelo, vou morrer. Ah, teño coitelo de reposto. Non teño... recarga, claro. Não há lugar para você em nosso paraíso. Hai ali algo de vida. Mas você pode trazer de Diredes, que está facendo este? Por que golpea co coitelo? Porque pensei que iba a facer o ataque especial. Ah, non teño vida, é unha erva vermella. Hai que recargar. Iso que? Que che fai tanta gracia? Ah, la botar o pote aí. Reze. Arrependa-se. Aí, quedou chajo na boca. ¿Estás? ¿Estás o non estás? A glória de Las Plagas é eterna. Pero está ou non está? Non entendo que está pasando. O que entendo que non teño munición. Ah, sí. Que teño o machaca cousas. Yeah! Porque tengo unha Dragon Ball, efectivamente. Vale.
Ninguén me acordou que tiña lanzafoguetes. Eu tô com pacote. Vai ser difícil explicar isso. Imaginade que este non é o boss final, é que acabo de gastar iso. Abandone o local agora. Entendido. Alguém irá buscar você. Alguén te irá a buscar, moi ben. Técnicamente, o único boss que queda. Espero que esteja tudo bem com você também, Leon. Vale. Ah, vale, está secuestrada aquí. Vale, sí. Isto xa é o final do xogo con Leon. Antes do último xefe. Eita! E agora entendo que non teño que loitar eu con Ada, porque Ada só intervén para unha cousa. Ah, vale, intervén para unha cousa. Igual nos fan que interveñamos esa cousa. Seu renegado, filho. Non, Resident Evil. Você rejeitou o corpo sagrado, o glorioso dom, e se unir a todos nós. Você precisa de absolução. Temos que atopar colas do dragón. Xa non teño que xogar? Ou... A ver, técnicamente non debería ser unha cousa difícil, vale. As bombas nessa ilha começariam. Obtén unha arma poderosa. Hora de finalizar tudo. Non teño que oitelos, teño que rompelo co pé. Ti crees que isto pode ser unha maneira de xogar? Teño que... Canto espazo teño así de repente. Ah, aí. Vou poñer esta erva verde, por si temos algún susto. A ver. Está ali o lanza... Justo que eu tava procurando. Moi ben, lanza foguetes. Ai, mira, e hai outro transportando outro por ali. Teño fusil, teño fusil. Por qué? Teño 3 balas de fusil. Moi importante. Aquí vai. Moi ben, unha que dinlle a Menorca. Ese con unha morreu, vale. Moi ben. Pois, veña, pois pa aí. Tenho que correr. Conta atrás, porque sí. Vamos a facelo rápido, como que parece que hai certa urxencia. Lanza, dispara. Non valeu. Maldito, Sí, sí, a vida, a vida, a vida. Quem é o próximo? Sei que hai aquí un. Hai dous. Imos correr por aquí. Xa está do foguete que me está tendo frito. Este fora. E este. Vou no botar a coiteladas. Ótimo. Mima. No, por aquí non. Por aquí despois. Ai, bateu en min. Ai. Vale. 3 minutos 40.
pólvora. Dame escudo, que vas a mancar con él. Estoy gracioso. Bueno, se non lle feche moito caso. Não tenho muito tempo. Pero non che afecta o... Ostra, metralleta, metralleta. No, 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 no. Este debería quitarmo de enriba antes de subir. Este tamén. ¡A cubierto! ¡Te cogí! E agora... Ah, xa morreron. Podíasme deixar o lanzafoguetes que tiñades xa, Vamos. Non está moi lonxe, está aí xa. Teño que levar a outro sitio. Técnicamente posible, se me levou 2 minutos en chegar aquí, chegar de volta. Pero non, xa vai ser así. Corren bastante, a verdade. Tô de saco cheio dessa merda. Corre! Ah, non, ainda teño tempo. Espera. Aguenta ali. Ah, sí, vamos poñer a ler aquí con calma. Agradecemos o pedido do Maior Krauser. Con orgullo que recibimos o seu pedido. En honra poder darlle armas para o señor. Básicamente, porque non están dando a munición do está, non? Sí, a lanzafoguetes, vale, moi ben. Moi ben, que atravesan tanques, moitas cousas, moi ben. Armas Newman, gracias, moi ben. Usar con cautela, agora vou. Piripiripi. Mira que bonito. Oh, vale, vale, vale. O sea, porque me gusta. Este toque non contaba con él. Se morro moito, igual xa me disgusta máis. Ollo, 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 ollo. Ollo do foguete, dali tamén. Isto non debería estar facendo así, ni máis, isto parece o panorama. E morreu. Eu son a mellor arma de destrucción. Ai, así se pasa o xogo, nenes. Acaba de disparar, acaba de escoitar que acaba de disparar. Hai que usar os dous. Había que usar as dúas ervas. E agora hai que chegar esa outra antes de que me golpee este. E agora hai que usar a erva esta. Isto é super in extremis, Moi Erva. Vou ter que dar um jeito. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Que non sei onde está. Uf, vaya parry. En que momento fixen o parry? A cubierto, si, teño a erva verde. Teño que topar onde está este. ¿Dónde está? Ali está. A ver, acabo de salvar tan en extremis todo isto. Ala, venga, escudo fora. Me... 1 minuto 43. Está me gustando este xefe final, O sea, esta especie de enemigos así a tope. Sai.
Pero non morres, ti. Mira, se non morres vou ir indo, Minuto 20. Isto é xa de que... Ajá. Mira, xa vai marchar, Isto fago moito cos veciños porque non me apetece compartir ascensor. Un saúdo se hai algún veciño vendo. Hola, Ashley, que tal? O Leon precisa de ajuda. Rápido! Eu cuido disso. Ah, que ainda... Pois ainda facía falta o tempo, Vai haber outro co foguetiño? Non sei que estou facendo, pero vale. Vai aparecer un ollo polo medio, non? Vale. E agora, momento final. Usa isso! Veña! Sí, é a mellor maneira de lanzar un lanzafoguetes, Eu creo que o máis seguro. Para bien bambú. Bocadillo de atún. Vou te dar um corpo sangrado. Espectacolare. Vale, o real. O ámbar. Eita. Que merda você tá fazendo? Nada pessoal, Leon. Luiz e eu tínhamos um acordo. Não se preocupe, eu vou cuidar bem dele. Ala, A carona chegou. marcho que eu tenho que marchar. Acho que a gente sabe muito bem. É aqui que a gente se separa. Entendi. Ala. É melhor se apressar. As chaves da moto Assim. acuática. Ala, Até a próxima. próxima Leon. Pasa que no xogo original xa contaban bastante aquí do que conversaba Ada polo outro lado. Creo que esta escena xa ten saído no... Me transfere. Eu obtive o âmbar. Excelente. E onde estás ti para unha hora antes de Só uma estar aquí ao lado? pergunta. O que você planeja fazer com isso? Eu não pago você para fazer perguntas. Você só precisa saber que um novo dia está raiando. Uma centena dará a vida para que um possa viver. Eu estou acelerando essa mudança. En principio para facer Então, probas en África, estamos que creo falando que é de o milhões de Resident Evil 5. baixas. Bilhões. Billions, pero bueno, billions, Que que sabedes que son ambicioso. 1000 millóns. Vamos mudar a rota. Agora. Vale. A ver se hai algún detalle máis, pero non sei se quedará. Pinta que... Ben, a ver, pode seguir ainda a escena. Pero en principio, isto xa o ensinaron no xogo original. Xa na partida original, que non é expansión.
non estoupou a illa. Vale, ese... Teño que quitar o de... Hola, que tal, Piñeiro? Teño que quitar o de os sons de Halloween ou mantelos. Graciñas, Adrián Cosmán. Entón o barco ese entendo que no que vai Wesker. É o que ten sentido, senón que o barco ese, senón. Es por buscar un pouco de explicación e demais. Pois máis ou menos levou unos... Sí, unhas 5 horas. Graciñas, Adrián. Sí, mentras sexa con Prime, perfecto. Que deixe descartos e vayan a metade para Don Twitch, Don Amazon. Eu aí sí que vos diría que non fagades. Se vai co Prime, xa sí. Sí, bien que vai co Prime. Pero este sempre é o mensaxe que dixo sempre. Se con Prime xa tedes pa outras cousas e tal, deixala, pois eso sempre se agradece. A min ou a quen vos preste demais. Nada, isto quedou en 5 horas máis ou menos o xogo. É verdade que, pois, a ver, eu creo que case calquera persoa que pille este descargable xa ten as mecánicas do Resident Evil 4 pilladas, co cal é normal ir un pouco máis rápido que o que pasou co primeiro gameplay que fixemos do original. A verdade é que me foi mellorando. Máis alá da que a historia non me interesou tanto, porque non me parece tan interesante este tramo de Ada, porque tampouco cambia moito, o sea, realmente non cambia nada do que entendemos. Sí que vimos un pouco máis do carácter de Luis, pero en sí non cambia moito. Estivo ben o detalle de algún escenarios novos, algún boss novo. Iso está ben. Sobre todo na parte final é onde hai máis disto. Nos 4 primeiros capítulos son un pouco refritos das zonas do castelo e da vila. Así que en fin. Mentres tanto, lembramos vos. En 3-4 semanas comezaremos de novo co podcast. Seguramente mantenemos os martes ás 10 da noite no Twitch. Día seguinte no resto de plataformas, YouTube, Spotify e iVoox. E xa estamos pillando un pouco de velocidade de vídeos. Levamos 2 vídeos esta semana. Un sobre F099, xogo da Nintendo 69 de balde. E outro sobre vémonos Islax. E outro fixemos sobre o Final Fantasy VII Ever Crisis, que é o xogo gratuito que hai para móviles, para Android e iOS, inspirado no Final Fantasy VII. Entón nada, sobre iso xa tedes novos vídeos na canle de YouTube. E agora, este que estades vendo agora, algúns de vos pode que estedes vendo no YouTube xa na canle nova, que é Xogando no Recuncho, no que imos subir todos os gameplays. Separar un pouco outros vídeos que son plan comentarios, análises, pois vídeos máis curtiños, ou o podcast que irán na canle principal de Recuncho, e os gameplays que son unha cousa así máis longa, máis de ter igual de fondo ás veces, non hai que estar atento todo o tempo, pois subiremoslos na canles de Xogando no Recuncho, onde xa hai un vídeo e teremos algún máis. Non hai ninguna cousa nova. 4 horas 25 levou unos así de xogo efectivo. É unha xogada, iso que é? Xente tenaz que gañen estándar ou mellor, non? Sí, vale. E aquí por capítulos e demais. Ah, mira, ahora teño un vestido novo de Ada, non sei por qué. Disfrazada. Disfrazada non, colete. Ah, vale, tamén traxe de Luis. Que? Imagino que para... Claro, ahora no modo mercenarios, isto ímolo ver rapidísimamente. No modo mercenarios agora tamén se poden manexar a Ada e a Wesker. Que... Claro. Ah, vale, hai cousa nova. Controle aqui, você tá saindo da rota, relatório. Controle aqui, você tá saindo da rota, relatório. O piloto não tá respondendo. Senhor, as explosões simultâneas falharam. A destruição estimada é bem inferior a 50% da planejada. A maior parte da ilha continua intacta. Ada. O que faço com você? O helicóptero dela ainda tá ao alcance. Devemos abrir fogo? Não. Non, porque ten que aparecer no Resident Evil 6. Esse pequeno ato de desobediência não muda nada. Além disso, já temos o que precisamos. Que van sendo... Vamos continuar. Como planejado. Que iso? Saca... Era o Sadler.
Que polo cabelo parece outra cousa. Vale, sí que era o barco dele. Em breve, o sol vai se pôr na era dos homens. Non me quedou claro quen era. Vale, imos cargar aquí. Vale, hai un Game Plus tamén e demais. Que isto veremos no trofeo, pero en fin. Imos ver rápidamente modo profesional desbloqueado, que digamos un modo que non se pode... No, só se pode guardar nas máquinas de escribir. Digamos que non hai continue. Se perdes en algún momento, tes que volver a unha máquina de escribir. Bonus, aquí hai alguna cousa desbloqueada, imagino. Bueno, isto mirámoslo con calma xa, outro momento. Mercenarios, que decía? Mercenarios meteron efectivamente a Eida. Hai unha personaxe nova aí que non sei quen é. Isto é León versión gangster, vale. E agora hai dúas Eidas, entendo. Este non di como hai que desbloquearlo. Chega ao rango A ou superior como Eida en calquer fase para desbloquear a Wesker, entendo. Entón, se collamos a Eida, vamos a facer rapidamente. Que pille na vila, veña, na vila. A ver se lembro como iba este modo. Básicamente eu creo que voy a pillar todos os tempos por aquí. Antes tiña música esta. Tiña outra música menos estilosa, creo. Entonces, hai que ir aí os puntos verdes, sen matar a ninguén. Aí están rezando varios. Vale, hai unha bola amarela. Ali hai unha bola verde nun tellado. Como se vai ese tellado? Ese tellado e ase máis... Bueno, vou ir por aquí. Aí está. E a partir de aquí, pois xa intentar ilos destruindo. Son escopeta, vale. Pistola, vale. Ahí está. Dan os puntos extras, os matamos así. Así que mellor dar na cabeza. E agora facer así. Modo caótico en que consiste? Que teño máis forza, non sei se alguna cousa máis. Sí que tengo unha potencia. Disparo na cabeza tamén dá máis puntos agora. Aquel vai transformarse. Bueno, xa está. Uy. Hai 4 segundos por facer iso. Hai que manter o combo. Creo que cando mato a 25 pois aparezo da motoserra. Moi ben. Estou acertando a ninguén. E agora ven o da motoserra, creo. Agora ven o da motoserra. Aí ven. Pues isto xoguei pouquiñas veces, Aí estamos. Non é do motoserra, é do martelo. Vale.
Vale. Último disparo. Uy, si hay un con dinamita. ¿Qué pasó? Hay un botón que no era. Hay un couso de tempo ali. Vale. Ahí está. Vale. De tempo imos ben. Creo que nunca pasei unha ronda ou si. Oi, que non se me vai o combo. Vale, mantimen o combo sen saberlo moi ben. A ver se vemos a un inimigo aquí que hai que ir disparando. Hai que matalos. Vale. Vale, imos curarnos de momento así, sí, ven. Vale, temos o modo caótico para activar. Vou guardar o modo caótico para cando veño da motoserra. Ostras, pero lechesme aquí, ven, Vale. Teño que ver que se topo algunha erva. Vale, aí, salvei o combo por pouquiño. Vale. Teño que pillar vida. Vai se miro combo. Oh, foi o combo por nada. En fin, bastante ben de puntuación, creo, O sea que eso non morro agora. Eu creo que aquí vai aparecer unha erva. Non. Querín moi ben, pero non apareceu. Todo dosificando aquí un pouquiño. Se aparece aquí unha erva. Non aparece unha erva. Teño algo para curarme, que igual teño algo para curarme, non me dou conta. Si, teño algo para curarme, teño isto. Tamén son parvo de carallo. Veña, imos seguir. Aí ven, o da motoserra. Cando teñamos a tiro, modo caótico e escopeta. Ostras. Moi ben, morto rapidísimamente. Tocándose en batería xa. Ei. Contra que estaba batendo, Ollo. Aí. Moi ben, aí. Combo de tempo. A ver, por balas a pistola non é. ¡Ahí va eso! ¡Ahí va eso! Moi ben, protexinme aí por lo que sexa. Vou activar o modo caótico. Si gaño un pouco de tempo. Moi ben.
As bolas amarelas son para activar o modo caótico tamén de repente. Vale. Modo caótico, facemos sitio por aquí. Ostras, canta xente viña por aquí. Veña. 85, creo que nunca aguantei tanto, Balas de escopeta teño ben. Podo usar máis. Oi, dinamita, dinamita, dinamita. Vale, ven aí un motoserras. Dous motoserras. Unha motoserra por aquí. Bueno, a motoserra se nos pilla, xa nos mata. Modo caótico en 3, 2, 1. Veña, imos. Aí ven outra motoserra. Grazas, grazas, grazas o que me botou aí eso de aí. Que era un... Teño o da frechas explosivas. Moi ben, matada. Van 99. 100 inimigos eliminados na vida, Vale, hay aquí algo de vida. Vamos a ver un momento a pistola un poquillo. Uy, metíme aquí donde non era. Modo caótico, agora creo que presta. Eu creo que o rango A con Ada xa o teño, Eu creo que o Wesker xa o desbloqueei. Porque eu creo que estou xogando moi ben. Morte. Morte por... non sei se podo escapar de aí. Imos empregar esta arma que non estou empregando. Moi ben. Ese era un recurso que estaba aí. Se me deixades. Detrás de min, non. Ah, bueno, pues estamos saindo unha partida bárbara,
130 enemigos. Ven outro motoserras. Vou ir pillar... Tío, estou durando máis do que contaba, Vou ir pillar aquel couso de caótico. Motoserra. Uy, 3 de motoserra. Carga. Qué tolemia. Qué tolemia. Morrín. Bueno, medio millón de puntos. Ni tan mal. Oye. Ni tan mal. S plus. Ostras, que saiu unha partidaza, Eu creo que foi partidaza. En fin. Entón agora aquí Wesker adicionado ao menú de personaxes. Pois moi ben. Pois moi ben. Non se foi posible conectar rede. Pois... Nada, xa mandarás outro día. Que teño que conectarlo por wifi e tal. Vale, entón quédame. Hai outra ida aí que imagino que se desbloqueará con Wesker, imagino. Esta ida en todas as fases, vale. Con ida rango S ou superior en todas as fases. Vale, pois quédame 3 fases. Porque meteron unha fase nova. Sí, o Porto. Vale. Pois meteron aquí unha fase nova. Aquí xa vedes que xoguei co resto un pouquiño. Moi ben. Pois isto sería o modo mercenarios que temos aquí.